Bueno, hoxe ven a cantar claro Rubén Prieto. Hola. Hai que facer os seus aplausos correspondientes. Que tal? Pois moi ben, Ves encantado de a estar aquí. cantar claro? A cantar claro sempre. E ti tes moito que cantar, A ver, non sei. Bueno, primeira pregunta que lle fago a todos os invitados é: ti de quen ves sendo? Pois eu son Rubén, o fillo dos maestros, de Raúl Isabel. A casa nos pasou a casa dos maestros. Sí. Eran profes. Nada, cumplín 40 anos. Son de C, aínda que vida social máis ben por Corcubión. Nada. Profe de formación, pero buscavidas na práctica. Eres moi buscavidas, porque, bueno, fixestes así un pouco de todo na vida, que de eso vamos a falar máis adiante, e dis que és de C. Bueno, eu diría que eres de C. De C. Pero... Sabes que pasa? Que como meus pais son de Lugo, Son de Lugo. miña nai de Guitiriz e meu pai de Xermade, e son profe, sempre tiveron un galego moi normativo, e nunca se me chegou a pegar o ajeado ese seu. E mira que me gusta, Pero ahora... estou falando 20 minutos con a gente rías baixas. Pégasese. Pégaseme o acento, a cantinela, sabes? Pero iso é o de ser actor, que te metes moito no papel, o mellor pode ser, non? Non sei. Bueno, és de C, é bom a dicir que eres de C. Moi ben. Para quen non entenda, C. Na C e dúas S, porque despois a min chámame de todas porque... Aunque en C se te habla mucho castellano, Sí, en C son de la capital. Son de la capital e hablan mucho el castellano. Ahora estás vivindo en Fisterra. Sí. O sea, vivistes en un montón de sitio porque ti, que vamos a ese tema, mola a min, estuvestes moito tempo vivindo nunha caravana. 7 anazos. 7 anos vivindo nunha caravana. 7 anos? Estiven 7 anos vivindo íntegramente na autocaravana. Pensei que fora menos, Sen pisos, en casa alquilada, sin nada. Pero, donde? O sea, sempre ao mesmo sitio ou ibas... No, movéndome por el viento e por las mares. Por donde el viento me llevou, non? No, a ver, o 95% do tempo estiven por Galicia. Sí. Pero, bueno, moito por esta zona, a raíz da escola de surf de Nemiña, tal. Esta zona, pois, porque me gusta, porque está ben para surfear, porque está ben para voar. Entonces, ás veces decidía onde iba a vivir ese día, esa noite ou esa semana, en función de se iba a ver olas nesta praia ou se había boas condicións para voar en parapente neste outro sitio. Entonces, estiveron 7 anos, ou en Santiago, ou en Coruña, dependendo de onde quixera estar. Porque, claro, a xente que non che conozca, ti, o teu tempo, o teu traballo é moito relacionado con esas cousas, co surf, tes unha escuela de surf en Nemiña, Sí. Bueno, o deporte en general. De aí a mellor a vida de vivir en caravana, non? Sí, algo que sempre me gustou. Eu cando montei a escola de surf, que tería 22, 23 anos, aí houve un momento que necesitei un vehículo máis grande, andaba nun Xantia, cargado de tablas hasta as trancas. Ao final acabei comprando unha furgo e xa sempre me gustara. Bueno, xa na carreira, cando estudei Magisterio de Educación Física, xa tiña na cabeza que cando empezara a facer os primeiros anos que se pasan facendo sustitucións, interinidades e tal, xa tiña clarísimo que quería vivir nunha autocaravana, porque iba a forrar moito o gasoe, ou pensións, ou hotel. Sí, é máis o que distí, ao final de andar dun lado para outro, para o tema de alquilar o mellor pisos e tal, distí, pues, bueno, levo a casa comigo. Claro, ademais era algo que desde rapaz que sempre estive facendo surf, bodyboard, windsurf e tal, claro, víamos os que tiñan un furgoneta ou autocaravana como era como Dios, era como, se quero ser surfista, teño que ter unha caravana, non? Ter unha furgo e tal. Entón, en canto puido, comprei a primeira furgo, baratiña, bella e tal, e aí xa, en conta de que este tema de poder dormir donde queiras, cando queiras, e ter esa libertad, pero 7 anos... O sea, cabe unha vida, eu pensei moitas veces, cabe unha vida dentro dunha furgoneta e estar 7 anos, o sea, tens que ter o mínimo, entendo? E ainda che sobra sitio. Cando empecé... Cando empecé... Pero non te podes poñer a facer gisos ni nada deso. A ver, cábeche toda a roupa, teño lavado toda a roupa de inverno, de verán, de non sei que, o snowboard, o sea, cousas de inverno, cousas de verán e tal. De feito, ao principio, cando entrei na autocaravana, dixen, mima, a ver como dou metido aquí, pois, todas as cousas que teño, non? Entonces, enchín todos os huecos que tiña da autocaravana, enchinos conto, pois aquí que me cabe isto, aquí que me cabe aquí, e tes que escoller, non? Sí, en plan, botas e utensilios e dali a uns meses dixen, fai 2 meses que non abro este armarito, aquí quito. Sí, xa nin te acordas. Ostras, pois se fai 2 meses que non uso e que non necesito, fuera. E cada vez iba tendo máis espacio libre na autocaravana. Ostras, pero eu entendo que terías como a túa casa ou donde tiñas cousas? Home, na casa de meus pais tiña algún trasto grande, en plan, os kayaks e tal, pois, mira, alquilo un garaxe, non, deixa aquí, un remolque con kayaks, cousas así, o mellor máis grandes, sí que teño deixado ali na casa de meus pais.
E onde foi o mellor o sitio onde máis tempo estuvestes ca caravana? Pois, eu creo que o Porto de Corcubión é O sea, ao lado da casa. é un dos sitios onde máis dormín. Pero tamén moitas veces en Milladoiro, por temas de curro, de ter que estar cerca de Santiago, porque estiven facendo teatro, entonces durante meses ensaiábamos todos os días e tal. Entón, por Santiago tamén estiven bastante, pero Nemiña, Corcubión... Sí, pero máis a Costa da Morte, non? Sí, Costa da Morte. Porque hai... Non sei se cho preguntaron algunha vez, que seguramente, eu moitas veces me pregunto cando ao mellor vou á playa e vexo, non, surfistas ou xente en caravana e tal, e diste, pero este leva aquí non sei canto tempo, a que te dedicabas? Non cho preguntan, pero de que vive? Non, durante estes 7 anos que vives en caravana, nese tempo que estabas facendo? Pois mira, cando comprei a autocaravana foi porque empezaba a traballar en Madrid. Foi era cando me ficharan no Hormiguero. No Hormiguero. Pero levaste a caravana para Madrid? Sí, compreina para ir a vivir a Madrid. Estabas vivindo na caravana en Madrid? E donde? Aparcas unha caravana en Madrid? A 2 paradas de metro do Hormiguero, un camping de la Alameda Osuna. Pero era un camping. Era un camping, pero moitas veces teño ido a Madrid e teño estado ali semanas sin camping, en casa de campo, nos xardíns de San Isidro. Pero non hai problema por ter a caravana ali? O sea, hai problema aquí, non hai problema en Madrid, deso? Non hai problema legalmente, non debería haber. O sea, ti podes aparcar, o que non podes é acampar. Non, que a xente ten... Ti podes estacionar o teu vehículo, tens dereito a estacionar. O sea, ti podes estacionar, pero creo que non podes estacionar no mesmo sitio máis de, non sei se son 48 ou 72 horas. Tes a mesma normativa que a ordenanza municipal. Se non coche, se creo que tampouco, supostamente, podes ter aparcado un coche máis de... 3 días ou algo así, que é unha tontería, que cantos coches hai que levan ali unha semana. Pero, si, o tema da normativa das autocaravanas é un tema, pero é moito menos restrictivo do que a xente se cree. Porque as ordenanzas municipais non poden contradecir a norma xeral de tráfico. É que unhas normas písanse outras. Que non se pode acampar, e acampar considérase algo tan... Nada máis estirar o toldito eso é acampar. Ou abrir as ventanas. O tema é ampliar o perímetro que sobrepase os retrovisores. Entonces, pero abrir a ventana da caravana? Se tes unha ventana abatible que abre máis do que sobresae o retrovisor, podenche dicir que estás acampado. Pero, en cambio, podes ter as claraboias abertas, as campers poden ter a cama de arriba levantada porque non están ampliando o perímetro. Nin variar puntos de apoio. Pero só co tema de caravana poderíamos estar falando aquí unha hora. E nunca tuvestes ningún susto, seguro, anécdota en plan de curiosa así dormindo? Porque eu só fui en caravana 2 veces, moloume moito, pero sí que hai sitios que ao final, ti que bevistes moito tempo, os sitios máis guais así para dormir son sitios en plan salvajes, montes, postas de sol, playas, pero sí que son os máis peligrosos ou que che pode aparecer algún loco. Pois todo o contrario. Os sitios que son os que máis me gustan, os máis apartados, onde non hai absolutamente ninguén, son os que máis me gustan para estar. O único sustiño así que tive foi no... É que, aparte unha cousa, ti mellor, imagínate que estás nunha casa de campo, ti soa, de noite, tal, tormenta, e a mellor estás un pouco cagada de medo e tal, e a mellor escoitas uns ruidos, ou incluso pareceche que escoitas uns ruidos dentro da casa, entonces aí podes estar pasando medo. Sí, pero na casa non podes marchar, a caravana arrancas. Claro, entonces na autocaravana estás nun sitio onde ves unha xente que non che mola, non sei que, ou tal, primeira, hasta luego. E o meu cos nervios xa me caen as chaves ao suelo, tipo película, xa tengo un zombie aí na ventana. Só unha vez que estaba paseando o can e cando volvín atopei a un tipo que abrira a ventana e estaba intentando coller cousas aí da mesa. E fun correndo tras del. Pero nada, sigues aquí, o sea. Sigo aquí, sí, no, o tipo empezou a correr. Aparte, tedes todo o dereito do mundo a non quererme, pero o meu can chamase Jefe. Jefe, porque é grande. Enorme. Entonces, claro, o jefe, creo que nunca na súa vida me vira a correr tanto. E asustouse ao mellor. Porque eu corría porque eu non sabía que me collera. Nese momento de nervios non sabes que tiñas na mesa, que deixaras na mesa, se deixaras o móvil, a carteira, non sei que, ou se o tiña comigo, e non me vou a poñer en plan, espera ladrón, a ver se tiñas cousas comigo, sabes? Entón, empezas a correr? Empecé a chamarlle cousas bonitas e a correr tras del, e hubo un momento que, a modo disuasorio, que non pensei que fose ter ningún tipo de efecto, cachamando o can, me acordo, cachamando o can! E o tipo... E fai o can. E fui! Mira, pois nos pelos de punta. Adiantou a toda velocidade o can, empezou, o sea, alcanzouno en 3 segundos. Pero fixolle algo? No, pero ladrándolle aquí, o sea, o can saltaba e ladrando aquí. O tío co cojone correu máis do que lle daban as pernas, caeu, meteuse un hostión compal. Aí xa... Pero que ao final, o sea... Ao final collín, pedinlle a chaqueta para mirar o que tiña e tal. E que che collera? Registrei, non é nada, non collera nada.
O sea, ao final foi só o susto, o que levou el, casi. Me cago en diola. O sea, pero Can vive contigo na caravana? Estivo vindo comigo na autocaravana, sí, un par de anos. Sí que é grande a caravana, porque si jefe é... Sí, a autocaravana é grande. É jefe tamén. Sí, pero bueno, hai xente que vive nunha T4 con... Ai, sí, sí. Sí, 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 sí. Ahora está cos meus pais. Tenche conocido xente co tema da caravana, de ir a algún sitio a acampar e tal, este e tal? Sí, de deixarme unha bolsa con fruta na porta, e unha nota, e rollos así, sí. Sí, aparte, claro, unha autocaravana grandota con diseño peculiar, entonces a xente que te sigue en Instagram recoñece a onde vayas. Porque, esta é unha pregunta que tiña apuntada, por que crees que che conoce a xente? Porque fixestes moitísimas cousas e gustaríame, se eres capaz, se nos dá a entrevista ahora, de enumeralas todas cronológicamente. O sea, cal foi ti... As cousas polas que me pode coñecer a xente ordenadas cronológicamente. Todo o que fixestes. O sea, ti estudiastes... que foi o que estudiastes? Magisterio de Educación Física. Pero non chegaste a traballar deso. Non, opositei 2 anos, pero nada. E despois deso, cal foi o teu primeiro traballo? Despois, dime de alta de autónomo, empecé a pintar murales. Sí. Eso foi o primeiro? Foi o primeiro. Foi o motivo polo que me din de alta de autónomo, porque empezaba a pintar murales e pedíanme facturas e tal e cual, e dixen, vai ser o convido polo servido, pero venga, me atrevo a pagar los 300 euros al mes, tal. E empecé pintando murales, dando clases de surf. O sea, convertín os hobbies, gustaba a fotografía, pintar o surf, entonces empecé a traballar de fotógrafo. Sí. Sendo autónomo tamén. Sendo autónomo, claro. Como autónomo tiña alta en 5 epígrafes distintos. Hostia, claro. Como pintor, fotógrafo, como actor, porque xa empezaba tamén a traballar de actor. Aí xa empezabas de actor? Sí. Eso, fotógrafo, actor, murales e a escola de surf, foi así o primeiro. E tamén pilotastes dron, que fostes dos primeiros de España. Sí, éramos 3 en España. Foi 2010-2011, se buscas imaxes en YouTube de 2010-2011 haberá un par. Estaba Alberto CVR, que foi como o pionero, que era un piloto de Iberia que sobraba da pasta e tiña o aeromodelismo como hobby. Deuselle por poñer unha cámara nun octocópter, chamamos daquela. Nun octocópter. Daquela dron non utilizábamos a palabra. Non era, dron é máis moderno. Era en función do número de hélices, octocópter, hexacópter, cuadracópter. Claro, daí... Non existía nin DJI, que é a marca principal. Sí. E dai, o sea, actor foi casi das primeiras cousas. Sí. O sea, fixeste dos murales. Eu empecé, en teatro aficionado, con Arturo Trillo, na Escola de Teatro Municipal de Cee, empecé con 9 aniños. Cando na carreira xa empecé a facer así algunha cousiña, primeiro traballo, un espectáculo de pantomima, non sei cuántos. Sí, de teatro. Sí. Despois foi o deixar o segundo ano de oposición, empecé co primeiro traballo profesional que foi unha Redemo, un programa de cámaras ocultas. Eso foi a primeira vez que fixes algo de tele? A primeira vez que tive en contrato como actor. E como chegastes aí? O sea, como sin haber estudiado para ser actor, bueno, quitando de teatro e tal, como entras en ese mundo? Porque é complicado. Pois un amigo que me dixo, vente a un casting que non sei cuántos, Juanma Buitrón, sí? Que estaba él traballando nese programa, dixo, vente que van facer un casting e tal. En Sexto, me dando cuenta, en Sé, na Costa Morte, hai moito artista sin reconocer, verdad? Somos moito, bueno, artistas ou artista, frikis, xente... Personajes é unha palabra así, Ven aquí unha muller que dixo unha frase que me gostou moito, que lle chamaban Señora Random de Pacotilla. Señora Random de Pacotilla. Señora Random de Pacotilla. Está pensando en facer camisetas. Se chamaron a Señora Random. É verdad que na Costa da Morte hai moito random, non sei como decirlo. Sí. Temos que facer como unha asociación. Dá para facer unha peli de Almodóvar recollendo... Todos, eu bon tamén. Sí. A Juanma Buitrón teño que traerlo tamén aquí a cantar, claro. Pero, foi elo que che metiu nesto. Foi elo que me avisou de que había un casting. E foi un casting e colleronme. E fostes a Redemo. A Redemo. Sóname un montón eso. Sí, eran cámaras ocultas que sin audio, entonces vendeuse a mogollón de países. De feito, unha vez conoceranme uns estranxeiros, en plan... Ti eres de... Tipo, non sei se era de Noruega, non sei. Era dun programa da Gallega. Porque dun programa da Galega que se vendía fora porque non tiña audio. É que é super curioso porque hai programas da Gallega que se ven máis fora que en Galicia. Non sei por qué. Sí, pois o rollo de que por que me conocen, obviamente cando estiven 2 anos no hormiguero, aí era... Sí, ti crees que é por eso, non? Aí era unha locura, a maioría de xente que che conoce fora deste círculo é do hormiguero.
Ahora xa non tanto, pero ainda hai xente que se acorda. En Galicia, fora de Galicia, se me conocen, é polo do hormiguero. É polo hormiguero. En Galicia pode ser por moitas cousas. Teñome parado, ti eres o que iba co cabalo nas feiras medievales de Noia? Sí, que tamén tiñas un cabalo, que eso non dixeses, que ibas polas festas. Sí. Sí, pero como un cabalo que iba polas festas? Un cabalo de mentira. Sí, construí un cabalo tamaño natural, unha especie de marioneta xigante, tamaño natural, pero de forma de cabalo. De madeira? Non, un esqueleto de aluminio e o que é a forma de espuma, o collo era unha almohada. Pero en que momento se te ocurre, pois vou a facer un cabalo ir polas festas? O sea, tes unha mente moi creativa. Isto foi porque cando saliu a peli de Avatar, yo quería ser un avatar. Ah, vale. Entonces, para os carnavales, construíme uns zancos na miña casa con rastros de palé, nin tornillos tiña, con puntas aí, pi, pam, pum, fixen uns zancos para ver se era capaz de andar en zancos destos amarrados a perna. Sí. Pareceume sorprendente. Eso foi para ir á festa medieval de Corcobión. Eso foi para ir aos carnavales disfrazado de Avatar. De feito, iba aquí a Fisterra, e salín de festa por aquí por Fisterra disfrazado de Avatar. Pois non me sona. Aí na de Piñeiro, aí teño unhas fotos aí que tocaba o teito así. En Fisterra tamén hai moito rando. De Fisterra podíamos coller moitos para a peli esa. Sí. Sí. E a raíz dai utilicei os zancos para ir á Feira Medieval de Corcobión vestido de... É que por iso é que me pega para ir a eso. E na Feira Medieval de Corcobión os organizadores dixeronme: tío, joder, que guai, que o disfraz que te fixeches e tal, por que non te preparas algo? E contratamos a ti, que andamos gastando pastizales a xente de fora e tal. E foi cando fixeches o cabalo. E foi cando se me ocurriu o de facer o que quería facer algo con zancos, entonces dixen: dará para que a ilusión óptica de que estea eu subido encima dun cabalo con as pernas falsas, se levo zancos, daráme altura para ir á altura dun cabalo e tal. Calculeino, vin que sí, e dixen avante. Pero iso ahora, o sea, sigues... No. Isto foi un lapsus aí na tua carreira. Bueno, lapsus, igual estive 6 ou 7 anos facendo eso. Con eso? En feiras medievales por todo Galicia e parte de España. Hostia, pero fixestes de todo, en plan, tipo farándula, deportes... Houve uns anos que traballei moitísimo. Houve uns anos que estaba ca escola de surf. Sí. Alquilara unhas casas para subarrendar asociadas á escola de surf. Sí. Os kayaks. Facía rutas nocturnas en kayak. Traballaba en bodas, bautizos e comuniones de fotógrafo e de videógrafo. Traballaba cas imaxes aéreas, de actor, en teatro e tal. Entonces houve algún verán que dormía 5 horas, o sea, xa non sabía nin o que levaba. Pero facturabas a tope. O sea, o meu objetivo era ganar no verán o suficiente para só traballar no verán. Entonces... Claro, que é algo que falamos fora de cámaras, que despois a xente nos... No, pódese traballar 3 meses no verán e estar sin traballar no inverno, sí. Pode ser. Pero tens que traballar moito. Hai que traballar moito, hai que buscar o nicho, hai que ter sorte, teñes que dar un cúmulo de circunstancias, pero bueno, era o meu objetivo cando empecé ca escola de surf e tal, dixen, darei ganado o suficiente como para tirar hasta junio. E sí que se pode. E sí que se podía, cada vez facendo un pouco máis de colchón, cada vez facendo un pouco máis de colchón e podendo facer máis cousas. Entonces, claro, montei o chiringuito en miña e tal, entonces houve algún ano que pasa, eran todo cousas que me gustaban. Claro. Pero bueno, é certo. Bueno, pero hai unha frase que é moi boa que di traballa do que che gusta e non volverás a traballar na vida. Sí, bueno, que non... Non sei se... Ao final de traballo, o sea, sí. Negocio, etimológicamente, es negación del ocio. Sí, sí, é verdad, sí, entonces, se ti traballas de surf, chegará un momento no que estes de surf hasta aquí, por moito que che guste, estás pasando frío e tal. Entonces, ao final, todos os traballos, por moito que che gusten, acaban sendo... A ver, é traballo. Acaban sendo traballos. Sí. Que é preferible traballar de algo que che gusta que nunha oficina amargado, obviamente. Sí. Pero porque dis nunha oficina amargada, hai xente que nunha oficina está moi contenta. Xa, puxemos exemplo. Pero para ti non valería. Non. Ti eres de moverte. Claro, ao final moneticei uns hobbies e foime ben, pero... Que está guai, que ao final é eso, que buscastes das cousas que che gustan, poder traballar deso. Había algún verán que na furgoneta, daquela tiña unha Ford Transit bella, levaba o traxe de cabaleiro medieval para ir ás feiras medievais. E cabíache tamén. O traxe das bodas para ir de fotógrafo. O traxe de neopreno para dar as clases de surf. Sí. Entón, había ali unha... Tiñas como un rollo de disfraces, non? De que me vou a disfrazar hoxe? Sí. Estámonos indo un montón do tema, pero me encanta. Eu teño tempo. Eu tamén. Depois xa cortas ti. Os espectadores... No, aquí normalmente non cortamos nada, vai así. Pois veña, en bruto, tal. Porque che iba a preguntar, cando empezas a falar do hormiguero, non? Que decías que a xente por donde máis te conocía era por aí, do hormiguero. Como chegastes a traballar no hormiguero? O sea, como foi o paso de... Bum! Pois o cabalo tivo moito que ver, está ben que faláramos del xusto antes desto. Sí. Porque... Isto ten que ir así, porque como fajas un clip de o cabalo tuvo moito que ver.
Se faz ese clip para Instagram, ese reel de o cabalo tuvo moito que ver. Está guai porque a xente vai ir a ver o vídeo. Sí, un clickbait, bueno, ese. Sí. Pois resulta que eu tiña a escola de surf, que a sigo tendo, e tiña alquiladas 5 casiñas para alquilar a xente e tal. Entonces, conocí a Nerea Barros, que é actriz, xusto acababa de ganar o Goya por Isla Mínima, tal e cual. E Nerea Barros creo que é parexa... Era, dunha das formigas. Exacto, de Juan Ibáñez, Trancas. Sí. Entonces, ela veuse uns días a pasar uns días na miña casa e tal, e pasou no genial, e aprendeu a surfear un montón e tal e cual, entonces dixo, teño que traer a Juan, que lle vai encantar o sitio, vai ser genial e tal. Entonces estiveron un verán alquilando unha das casiñas que eu alquilaba, facendo surf na miña escola, fixemos migas, e foron pasando por ali colegas do hormiguero, veu Marron, viñan amigos. Entonces, despois, a Juan encantáballe o tema do cabalo. Cando vira o do cabalo medieval, e dices que estas hostias, que non sei que... Entonces, unha vez fun á neve con eles, era unha engañifa, porque eu pensaba que só estaban eles, estaba todo o equipo do hormiguero, estaba Pablo Motos, Arturo Valls, non sei cuántos. E ti non sabías? Estaba todo o mundo, non, eu pensaba que estaban solo Juan e Nerea. Dixeron, vete por aquí que estamos desayunando en tal hotel. E chego ali, estaba ali todo María Santísima, hola. E nada, estivemos ali unha semana esquiando tal e cual, Juan enseñou o cabalo a Pablo e dixo, quero que vengas con el caballo a Pero chegaste co cabalo ao hormiguero? Eu non o vin, o sea, no hormiguero, claro, tens que contar que, porque ti no hormiguero facías o que era pruebas de riesgo. De riesgo, sí. Eran retos. Estuvestes 2 anos. Foise el hombre de negro, entrei eu. Molaba moito, home. A mí esa etapa do hormiguero gustaba moito. Pois digamos que ele facía así como os experimentos que eran así un pouco máis arriesgados, con lume, tal e cual, pois facía ser, pois non se quería quedar sin sección de riesgo, entonces estaban buscando un colaborador para cubrir ese nicho de aventura e riesgo, non? Entonces viu que me faltaban un par de tuercas, baixando polas pistas, e dixeron, este podenos valer. Tanteáronme co tema do cabalo, e despois fixeron un casting formal, fixeron unha proba formal, e pa dentro. Pero o momento que che dixeron, queremos que veñas a traballar ao hormiguero, fui como, Dios, non? Fui un subidón, entendo. Sí, é que eu non estaba entendendo nada, porque ele pedíame que fora co cabalo. Que aparecera no plató como un espontáneo, que a liara pardísima, que pegara 4 couces por aí adiante, e que me fora. Entonces, eu non sabía. Claro, pensaba que era que lle facía gracia e xa está. Pero ao final... Pero estaba tanteando como me levaba co equipo, como funcionaba por ali e tal. Entonces foi así progresivo tamén, cando me dixo, mira, pasa isto. Non quero quedarme sin sección de riesgo, vamos a facer unha proba, tal, farás varios experimentos, estará todo o mundo mirando, a ver como respondes aos vaciles das formigas, etcétera. Pero guai. Moi ben. Cal foi, o sea, das pruebas que fixestes ali, a máis jodida? Houve unha que era nunha piragua, que eu nunca fixera esquimotaje. O sea, o kayak sí, pero esquimotaje cando vas metido dentro da piragua, volcas, estás boca abaixo metido. Estás volcas ca piragua, porque leva como un cinto, non sei... Sí, como unha bañerita así cerrada. Entonces tens que facer unha maniobra para salir. E hai xente que lle costa meses aprender a facelo ca pala. Pois querían que eu fixera unha proba que era, sin pala, desvolcarme, o sea, volcar e desvolcarme, solo con a man, e aguantando unha bandexa con vasiños, con auga, sin que me caeran. Volcar e desvolcarme sin que me caera a bandexa con vasiños. Pero non entendo como... Tiña que volcar... É que che quedaron os vasos para arriba? Que me quedaron os vasos, a bandexa cos vasos fora da auga, pousalo na piragua, collelo por outro lado e desvolcar por aquí sin que me caera nada. Pero iso é imposible. O sea, chegastes a facelo? Sí. Hostia, pero aí... Entonces esa foi unha... Pero como, o sea, como faz o de volcas e como te desvolcas, o sea... Cando volcas, este é a piragua, cando volcas, blumba, pois tens que deixar pousada a bandexa no Pero como faz para dar, o sea, ti estás ca cabeza debaixo da agua? Sí, collela polo outro lado... Pero como faz para, estando ca cabeza debaixo da agua... Pois aquí un clip co vídeo de... No, sí, hai que poñelo, hai que buscalo. Pero o que non entendo é como faz estando ca cabeza debaixo da agua, entendo, para darte volta. Pois preguntabasme cal era a máis difícil, pois esa foi unha delas. Hostia, pero... Era complicado, sobre todo o movimento que tens que facer de muñeca para que non che caera. Ti imagínate, eu son a min dun ao teu lado, porque eu tuve un kayak. Me acordo que unha vez fun da Praia de Sardiñeiro a unha cala pequeniña que hai indo como para Corcubión, o sea, para baixo da Marela. Sí. Vale, fun para ali e tal, estaba ali. E que den ali ao mellor media hora, 40 minutos, e empezou a levantar vento.
Vábamos indo, tal, eu estaba con outra persona. E levábamos 2 remos. Bueno, pois dunha ola que ven, demos volta. Un remo fui polo mar abaixo, as miñas chanclas foron polo mar abaixo, eu levaba unha mochila, a mochila mollouse o móvil, mollouseme todo. Había tanto oleaje que non éramos capaces de darlle volta ao kayak. E despois estuvemos como media hora ou así tirados na agua porque non éramos capaces de darlle volta, non éramos capaces de subir, e eu xa dicindo, Dios mío, xa morro aquí e tal, isto, o día da festa. O día da festa de Sarrañeiro, e dixo, pon a morrer o día da festa, que mal. Que feo. Podía ser mañán. Ao final, fomos capaces de darlle volta ao tal, pero costónos un juego volver porque tiñamos un remo solo, e dixo, que mindundi, porque ti sin remo, sin nada, boca abaixo, fostes capaz de darlle volta ao chiringuito. Bueno, son situacións distintas, non? Pero sí, esa era complexa. Houve unha tamén dun columpio que tiña que dar a volta completa, un columpio que estaba... A circunferencia que facía o columpio era 9 metros, o sea, non fixeron máis grande porque non lles cabía na nave. Entón, era un columpio ríxido e había que dar unha volta completa. Entonces ese tamén foi bastante duro físicamente. Pero chegaste a ter algún susto en plan, algunha caída, golpe? Nunha cama elástica, ahora colleño un pouco de medo as camas elásticas, pero nunha cama elástica levei un golpe que, vamos, ahora non estou aquí rollo Stephen Hawking de milagro. Sí, non? Sí, sí, caín desde moi alto e ca cara, neste sentido, entonces é moi fácil ter unha lesión cervical e tetraplegia. Que tal traballar nun programa desas dimensións? Eu pasei moi ben. A xente portouse comigo, genial. Son todos fora de cámaras amores, desde o Pablo Motos hasta Juan, pasando por os de Ciencia, Gálvez, yo que sé. Todos, genial, a nivel equipo. Pablo Motos? En persona, o sea, se me preguntas ahora mesmo por la línea ideológica que está tirando en antena, no concuerdo en absoluto. O sea, ti conocéstelo como persona e ben. Non me gusta absolutamente nada o hacia onde está tirando políticamente o programa. Sí. Ahora, como persona... Claro, pero desto hai moitos anos. Como persona non podo dicir nada. Non lle escoitei levantar a voz en ningún momento, con un equipo de 160 personas. Sí, 160 personas. E con moita tensión, moitos nervios, moito estrés, moito en directo e tal. Nunca lle escoitei levantar a voz. A min sempre me tratou genial. Todos foron super majos comigo. Entonces, a nivel personal... Un 10, todo o mundo. A nivel línea ideológica del programa... Aí non te... Claro, a ver, tamén hai moitos anos, os programas cambian, a xente cambia, o sea... Pero eu teño amigos moi amigos que non pensamos igual. Sí, a ver, non todos temos que ter a mesma opinión. Pero que tal, o sea, aí ten que haber moito salseo, non? Nun programa deses. Porque a nos aquí en Canta Claro gostanos tamén o rollo, o salseo. Non, a nos, o sea, a xente que nos ve económicamente, que tal ese programa? Ben, pola miña parte ben. János ben. Os colaboradores, polo menos, eu creo que sí. Despois o que é xa xente de a pé, o sea, xente de científicos, de producción, tal, digo, refiremos que non saen en cámara, aí... Terán un sueldo normal. A ver, outra cousa é, claro, o invitado que vai cada semana depende do caché. Sí, eu creo que son máis ben sueldos normales. Pero ti? Pero eu ganaba ben. Sí. Sí. Para animarme a comprar un autocaravana e decir, ala, veña. Pero comprar así, ala. No. Pero entre, o sea, como vai eso? Cobras por programa ou...? Pois, esa é unha das cousas que non podo decir... A ver, é que depende. Normalmente os colaboradores cobran por cada vez que van. Sí. O que pasa é que eu negociei así mensual, unha tarifa plana. Sí. Isto é hora, claro, que aquí hai la revuelta, que ahora ten as típicas preguntas, non? Dinero en el banco? En plan, entre canto? Pois... Sin decir unha cifra. A nivel mensual, pois, te digo unha horquilla moi grande, me mojo pouco, entre 2 e 10. Joder, pero aí... O sea, pero mínimo 2. Sí. Mínimo 2. No, a ver, unha colaboración, jolín, xa nun programa normal... A ver, por convenio de actor... por convenio galego, un actor protagonista cobra 550 euros o día. O día. É o mínimo legal. Pero un protagonista. O mínimo legal, sí, bueno, pero un secundario 450... Sí, pero figuración, canto... Porque eu fixen figuración, a ver se es bon a estar cobrando menos do que teño que cobrar. Despois está Pequenas Partes, que eso ahora apareceu no convenio tamén, que é cando tes unha frase ou dúas frases, que creo que son 150 euros. Sí, máis ou menos. Entonces, bueno, eso é un convenio en Galicia como actor, tal, pois, para que te fagas unha idea, pois, pode ser o mellor o doble
se estás nun programa a nivel nacional. Non, pero está ben coa claros, porque hai xente que pensa que por salir tal, ese millonario, ese... E agora hai que aclarar, mo cojo un día 500 euros ao día por ir aí dicir 4 frases. Claro, pero cantos días traballas ao ano? É que claro, non é solo ir aí... E ti queres ver series, pero que haxa actores disponibles teñen que comer todo o ano. Claro. E se teñen que comer todo o ano traballando 15 días ao ano... Claro, é que a xente di, joder, vas aí unhas horas e cobres 500 euros. Pero é o que dis ti, non é só esas horas. Tes que ir antes, son moitas horas, ao mellor sales 15 minutos e estás 8 horas grabando. O mecánico que che trata o tornillo, dicho son 50 euros, e por apretar un tornillo, non, por saber que tornillo hai que apretar. Aí está, estudiar o guión, son moitas cousas, pero si todo o mundo, vaite ti, non a facer ese traballo, pero faite actor. Pero é que claro, é que... Xa, no, de feito, dato, só o 7% dos actores viven da interpretación. Claro, se ti faz unha serie, pero... é como o traballo mellor do turismo, non? Ou cousas que decías ti do verán. Traballas X meses, pois o mellor en todo ano traballas, tens que ganar... Moito peor que o turismo, porque o turismo tes veranos todos os anos. Bueno, en Galicia depende. Bueno, claro. Pero o que verán todos os anos tes veráns. Na interpretación non tes garantizado que todos os anos vayas a currar. Hai xente que o mellor estás vendo na tele, e a mellor está la vendo na tele ahora mismo, pero fai 2 anos que non curra. Sí, eso é verdad. O sea, donde fui a serie ou peli ou tal, donde máis tempo estuvestes grabando? Onde máis episodios tiven, creo que foi en Pazo de Familia. Sí. Despois, pelis, na que máis tempo de rodaxe... Bueno, houve unha peli na que estiven contratado como protagonista. Sí. Sí, e ao final... Pero non saliu. Sí, sí, cal. A pesar de todo, quérote. Unha longa metraxe, éramos 3 protas. Só, pois, ao final foi un mes de rodaxe. Vilamor, 2 meses de rodaxe. Son cousas así. Ostras, o sea, creo que fixestes máis cousas do que a xente sabe. Seguramente, porque non todo sabe. Eu sempre digo, personaxes pequeniños en cousas grandes e papeles grandes en cousas pequeniñas. Sí, pero con que te quedarías co prote, imagino? Home, eso foi unha experiencia tremenda. Aparte, levaba 2 ou 3 anos desde que decidira darlle unha oportunidade ao mundo da interpretación e tal. E foi en plan, Dios mío, joder, xa... Pero dirías que é moi... O teatro tamén é flipante. Sí. Dirías que é moi difícil entrar en ese mundo ou que tiveste suerte? A ver, estar desde os 9 anos en teatro todos os anos, a raíz diso entrei en Talía Teatro porque o meu profe era o xefe de Talía Teatro, e de ir a castings e facer curtas, igual fixen 30 curtas distintas en escolas de imaxe e son, que proxectos fin de ciclo, fin de carreira, tal e cual. Entonces estás aí pico pala, presentaste a cursos, nos cursos hai profes, os profes conocen a directores de casting, ou hai directores de casting que dan cursos, tal e cual. Entonces, se te metes si vas con ganas, é posible que se hagan cousas. Ahora, para que te coloques nunha posición de poder vivir única e exclusivamente a interpretación, tense que dar que físicamente sexas interesante pros personaxes. Pero de físicamente, eso, hoxe en día, bueno, o que nos venden nas redes, non? A xente que consuma redes é que hai que ter un físico perfecto, tal, non, porque ti ves actores de todo tipo. Xa. Nin tes que ser guapísimo, nin tes que ter un físico perfecto, porque ao final das pelis ten que aparecer xente real. Non quere dicir que por ter un físico espectacular non sea real, pero... que non me refería a un físico espectacular, refírome a unha cara mellor peculiar. Sí. Si tes unha cara que dá de moi chungo, de malo, destes que te miran pola calle a cojonan, ese ten moitas máis posibilidades de traballar como actor que unha persona cunha cara normal. É que agora estáme vindo unha persona á cabeza. Eu tuve un compañero no Rei da Comedia, Tino Barros, se nos estás vendo, un saludo. Tino Barros, eu era un chico que eu conocía porque o vía nas redes, o sea, me salían vídeos dele en TikTok e tal, e ten unha cara como de malo, e fixo moitas cousas e sempre meten de narco, de matón e tal. E ti conócelo, o primeiro, sabes, ten unha cara así de, sempre din, parece que iban a atracar algunha vella, ou, sabes, ten cara de chungo, de atracador e tal. E despois é un cachopán, o sea, non mata unha mosca, é como super inocente, super boiño e tal, ten esa cara, ese perfil que di el, joder, é que sempre me meten desto. De feito, estuvo rodando ahora para clanes de traficante. Pero figuración. Non, con frase, estuvo tempo. Moi guai. Pois entonces eso, tense que dar que físicamente sexas interesante para personaxes, sexa de chungo, sexa de pibón, sexa de lo que sea. Despois, que haxa proxectos audiovisuais nos que necesiten un personaxe no que ti encaixes. Claro, das túas características. E despois, que tío,
gustes o suficiente como actor ou como actriz como para que te queiran contratar seguido. Entón aí pois poderás vivir deso, pero claro, que son moi poucos que viven única e exclusivamente deso. E agora o que se está vendo moito que eu nin son actriz ni nada, non? Pero sí que me daría un montón de rabia que están vendo series que están salindo que diste, pero este salme no TikTok, pero este salme en Instagram. O sea, xente que nunca fixo nada desto e os meten aí. Por qué? Porque son conocidos de redes. Non entendo a finalidade. Hai algúns tiktokers, influencers que a veces fan rollos de humor e realmente actúan. Hai moita xente que empezou aí porque se formaron como actores e actrices, non conseguiron e ao final atoparon un nicho na interpretación. Entón, como que ao final, o sea, que querían ser actores, que estudiaron ESAD, que non sei que non triunfaron, bueno, pois as redes a facer o gilipollas, a facer vídeos, non sei que, ganar valor de producción, e entonces que acaben volvendo a traballar en interpretación. Pero sí, hai moita xente, o sea, ahora é tristísimo que faz un casting e como estén entre dous, que tanto me gusta Rubén como Carlos, e digan, can ten máis seguidores en Instagram? Este ten 150.000, este 24. Pero que crees que o de meterse na tele e tal, hai moito debate ahora con eso. Miran máis os seguidores que si vales ou non. É triste. Porque unha persona que ao final estudiou algo deso, diste, hostia, eu estudiei este que non fixo nada por ter aí máis seguidores e che collen. Xa, sí. Pero que ao final os números é todo. É moi triste, pero ao final converteste en valor de produción. Sí, pero que ao final unha empresa o que mira son os números. E xa falo destes números. E se esa persona ten números e a mí me vas a dar números... Ti fas unha peli e vas a gastar 1 millón de euros para facela. Ti o que necesitas é que a xente vexa, que a xente vai ao cine. Estás dudando entre dos actores. Hai un que che gusta moito como actúa, pero hai outro que ten 27 millóns de seguidores en Instagram e sabes que polo menos os tienes énchelos. E dis, bueno, ainda que sea unha merda de actor. Ou a pasta quero recuperala. Ainda que sea unha merda de actor. Entonces, claro, a mí pasoume, o sea, vendo, como se chama, Entrevías, non sei se a vistes, a chica, unha das protagonistas, que despois acabaron a matando, dixo, non me extraña, porque... A mí tampouco me gustaba nada. Sabes quen che dixo? Era malísima. Asiática, non? Era guapísima, era espectacular, pero era horrible como actriz. Para min era como exageraba moito, notábase moi fingida. A mí daba moita pena, o sea, porque ten que ser... Claro, diti que non. Diti que non é un papel así. Entonces, ten que ser unha... Pero, o sea, a min daríame coraje despois verme na casa e decir, vaya mierda. Xa, pero creo que... E mataríana por eso, non? Porque se deron de conta que non... Pois non o sei. Non sei se volveu a facer series. Non o sei. Pero vamos, que son gustos personais, que a min non me gustara como actuar. Como é, eu sempre digo, non a somos, se nos estás vendo, non é nada contra ti. O faría moitísimo peor. Pero no, claro, a ver, hai que valer, o sea, hai que valer. Eu creo que a tía, a mellor era a primeira vez que facía isto. Claro, porque moitas veces pensei, ti imagínate que ahora, yo que sé, carambola de la vida, ven Almodóvar aquí a Fisterra e me ven facendo algo que... Ou me ve a mí, me ve a Almodóvar, se me estás vendo. En plan, mira estes dous, que vendan. E nos contrata como protagonistas para unha peli de Almodóvar. Xa. Nuestra ruína. Eu bon, o sea, xa, ainda que me salga fatal, pero eu fun. Diti que non, que queres traballar de actor, diti que non un protagonista como Almodóvar. Bueno, xa, o sea, pero despois ten que ser super jodido a crítica da xente, dicir, mira, que mierda. Eu despois dixo, mira, me dá igual, chamádeme de todo, pero eu estou ben aí, non? Sí, pero delicado. Pero cuidado, non, a mí non me... Pero non sei de onde saliu esta tía, non sei se foi porque tiña números nas redes, non sei se era actriz, non sei, e agora creo que está nun rollo de bailar. Nun programa de baile. Creo que era bailarina, sí. Pero creo que está... É que ao mellor collerona tamén en parte porque necesitaban alguén que bailara. A personaxe era bailarina, que sei. Aquí falando deso, eu teño, bueno, unhas persoas que teñen unha academia de baile que, non sei como fora a historia, que el tiña unha, bueno, o chico tamén canta, da academia de baile, canta. E levou unha bailarina para un dos seus videoclips. E despois vímola nunha serie tamén. Eu, pero este tipo de bailarino que fai aquí nunha serie? O sea, que, dixo, pero ora as series, para facer series, é paso previo pasar por TikTok ou Instagram? No, para nada, para nada. Pode un anónimo estudiar... Se eres bo actor, podes non ter redes. Luis Zara non ten redes. O sea, tenas, pero non as leva ele e tal. Xa. É Dios. Sí. Luis Zara, se nos estás vendo, tamén podes vir a cantar claro. Eu traballei con ele. Un saludo. Eso vai a ser unha pregunta que deixe para o final, que está moi ben. Non vamos a facer spoiler, e vamos a seguir, porque isto... Veña, tira. Mira,
De traballos, en plan teus, que sacastes de ti, dos últimos que fixestes, creo que dos últimos, ao mellor hai máis eu non o sei, fixestes unha aplicación, TAS. Fálanos de TAS. En que momento, como surgiu esa idea, como, por qué? A ver, o momento en como surxiu a idea é un pouco peculiar e realmente tampouco ten tantísimo que ver ca función final da aplicación, porque a idea ocorreuseme conducindo, fixeron unha cafrada, o típico que estás esperando que se che cola alguén no sitio, e tal, e un morría a carraga, final adianteiro, non sei que tal, bueno, houve aí unha maniobra, un tejamareje vial, que foi presenciado por un coche cómplice de la movida, ¿no? Sí. Entonces, cando adiantei ese coche, iba a facer o saludo cómplice de... Vai tomar blue. No, en plan guai, porque presenciara o que me fiste... Vale, era outro. Estábamos en complot. Entonces, era unha rapaza guapísima, que ahora mismo xa ni me acordo da súa cara, pero recordo que me quedara en plan, un momento de película que de repente, toda a cámara sí, que te enamoras, toda a cámara lenta, sabes, e mirada, tal. E sonrisita. Sí, na tua cabeza estaba moi ben. E dixen, teño que parar de tomar un café con as dos. O sea, dixen, que fajo? É moi de enamorarse, tipo película. Sí, teño que coñecer esta muller. E dixen, pero claro, estamos xa na vía rápida, non sei cuántos, tal, pensando, fagolle un gesto, digolle que salimos da carretera, tomamos un café, meto fora da carretera. Pégolle, freno, tal. E dixen, e cando miro polo retrovisor, que estaba disposta a facerlle un xesto de collemos a seguinte salida, xa collera ela anterior, xa non me daba tempo a min a coller. Entonces foi en plan, mierda. Non, desapareceu? Desapareció. Bueno, mira a cámara, se nos estás vendo, canto hai desto? Pois fai moitos anos. Bueno, pero mellor o destino de YouTube, de Instagram... Igual fai 12 anos, tranquilo. Hai 12 anos, unha chica que conducía... Furgoneta azul, que se me colou un diante, e despois tal... Non, que o rollo era que eu estaba esperando, non? Estaba esperando, e sabes que hai moitos aproveitaos que se ahorran unha cola dun kilómetro, como se nós fósemos gilipollas, se estivésemos aí esperando por gusto, e en canto encontran un hueco se meten diante, non? Bueno, pois o coche que tiña diante estaba deixando moito hueco diante dele. Sí. Non, en plan, mierda, os de atrás van ver ese pedazo. E vanse meter. Entonces eu pitei así un plan, tit, para que fora para diante, porque te querías quedar aí. Pero claro, pitei así moi disimuladamente porque non quería que pensase que era un agobiado, en plan, avanza, cando ela pensaría que máis chega que avance se teño que parar aí a 10 metros. Xa. ¿No? Pero era polo rollo de que non se colara a xente. Xa. Entonces, cando pitei así, pip, e vin que fixe así un gesto de, joder, que máis che dá, e avanzou, e dixen, joder, non quero que pense que son un chungo. E baixei a ventanilla e digo, para que non se colen os fillos de puta! E xa vexo que fai así, que se descojona, que tal, que levanta. Pero guai, ben. Sí, entonces quedóse pegadilla para que non se colaran. Bueno, pois ao final colarasme un a min. Por eso, bueno, ao final fixe un maior adiantamento. Pois se a chica, se de casualidade o universo quere que estea vendo este vídeo, ese café pendiente, non? Sí, temos un café pendiente. Que coche tiña ela, por si? Nin me acordo. É que aí surdiu a aplicación e dixen, joba, se esta persona... Claro, que a pregunta era esa, de onde surgiu? E se esta persona quixese tomarse un café conmigo, e eu con ela, é como é posible que... É como atopas? É como é posible que non teña maneira de contactar a unha persona que tamén quere contactar conmigo? Hai Tinder, pero é outra... Entón dixen, ostras, é que non sei nada, hai que inventar nin algo. Coche, nin matrícula, o sea, nada. Entón dices, como é posible que dúas persoas que coincidiron nun sitio, nun momento, queiran volver a encontrarse e non poidan? E dixen, hai que inventar algo. Eureka. Entón dixen, nada, isto sería como deixar un mensaxe nunha botella ali nese lugar da carretera e naquela data. Entonces é como un punto de encontro. Claro, pero a aplicación, ao final, ti nese momento pensástela para topar xente. Sí, para topar xente que hai un elemento común. Por exemplo, ti encontras pois un collar meu. Sí. Eu quero encontrar a persona que encontrou o collar. Ti non queres encontrar o collar, ti queres atopar a persona do collar. Exacto. Ti necesitas poñerte en contacto ca persona que atopou o teu can. Ti necesitas poñerte en contacto ca persona que atopou a mochila cos peluches máis favoritos do teu fillo. Entonces, esas personas que teñen que poñerse en contacto, pois TAS vale para eso. TAS, que ven de aí de TAS aí ou non TAS? TAS ou non TAS? TAS ou non TAS. Ven de aí e despois dime conta de que era o acrónimo de Time and Space. Tiempo e espacio son os dos pilares de búsqueda. Entonces ti tes un mapa e deixas unha nota no mapa.
nunha data en concreto. Entonces está todo ordenado cronolóxicamente, por categorías e tal e cual. Entonces ti estás deixando, é como un mensaxe nunha botella, pero que estás deixando no lugar exacto que sería o vosso punto de encontro. Vale, pero entonces o que é a aplicación é para encontrar ao final as cousas e as persoas. Exacto, as mascotas, a calquer cousa, sí. Que tal está funcionando? Bueno, pois a verdad que teño que darme con canto nos dentes porque arrancou a empresa cunha valoración moi alta, o sea, valoraron moi alto o que é a idea, o proxecto. Eso fixo que entraran moitos inversores, que moita xente invertira. Levamos unhas 200.000 descargas ou así. Ben. Pero non está no punto no que a mí me gustaría porque é moita xente que non, moitísima xente que non a coñece. Claro, que o tema, como mellor, ti, imagínate, querías buscar esa chica, te la aplicación, pero ela non coñece a aplicación. Pero ela non coñece a aplicación. Claro, entonces esta aplicación é útil canta máis xente. Mira a túa cámara de personas que canta máis xente teña esta aplicación. Máis útil vai ser. TAS, gratuita en App Store e Play Store. TAS ou non TAS? TAS ou non TAS. E serve para obxectos perdidos, mascotas perdidas ou encontros perdidos. Claro, a xente que non se confunda porque hoxe en día, cas aplicacións estas de ligar, non é unha aplicación de ligar, pero tamén vale. Tamén vale para ligar. Vale para todo. Pero é como super respetuosa, porque ninguén che pode escribir a ti directamente se ti non queres. Solo atopas esa mensaxe se ti tamén a estás buscando. Ten que haber ese match. Exacto. Antes. Exacto. Pero a xente que ten esa aplicación que descarga non quere dicir que este aí para eses fines. Eu podo verte pasar pola rúa e quedarme enamorado e poñer chuntas en Fisterra. Tas en Fisterra? Ou tas en sé. E ti non vas a entrar a mirar tas en Fisterra porque non tas? Porque non tes ningún tipo de interés, porque non che pasou nada, non tes ningún motivo para entrar na aplicación. Claro, pero non, imagínate, sería super curioso que eu vira un tío pasar por un sitio, non? El me vira a min, non? Tipo película, non? Si valería, las miradas de metro, las miradas de ascensor. Está guai. Esas miradas de metro de que están aí 15 segundos e quen sería ese? E sonrisita e tal, e de repente estás entre le digo algo, non le digo algo, se incomodará ou non se incomodará, e de repente baja, e cando baja, mira hacia atrás e hace un gesto de... E se cerras así a porta do ascensor e non volves a ver. E hace un gesto de que pena que non te hayas atrevido. Pois xa está. Pero ahora xa está solucionado. Claro, pero ves, a min eso me gusta, porque ao final son cousas novedosas e tal, pero creo que con todas estas aplicacións e tal, estáse perdendo o de conocer xente e ligar cara a cara. A xente agora non conoce xente cara a cara. Pero estás me dando razón. Porque tanto Tinder, Bumble, estas cousas, o sea, ao final é un catálogo de persoas que non estás vendo a cara. É un catálogo. Exacto, pero estás escollendo en base a fotos. TAS, se a utilizamos, que vale para moitas cousas, pero se a utilizamos para el ligoteo... Xa viste esa persona antes. Houbo ese feeling antes, houbo esa mirada antes, houbo ese contacto. Claro, pero por que non vas a xunto da persona? Bueno, porque hoxe en día, hoxe en día non se pode facer eso porque todo é... Sí, me está acosando, me está... Sí. Eu teria moito cuidado, porque o mellor podes confundir señais, o mellor ti pensas que lle gustaches, e o mellor estaba intentando ser agradable ou estaba asustada, eu que sei. Ao final, se mides un 83, pesas 90 kilos no medio da noite... Pero eu creo moito no destino, e se é de pasar algo, vai a pasar. Sí, pero ahora penso que serían as mulleres as que terían que dar o paso na rúa... Sí, estamos nun punto que casi hai que un home ten que levar un contrato. Sí, queres, sí, non, é verdade, ao final hai que tomar o cachondeo porque hai que se rir, pero estamos nuns extremos. A ver... Eu teño 2 fillos homes, son pequenos, pero o día que sean grandes e teñan tal, le he tomado o contrato. Pero tampouco lle vale de nada, porque pode cambiar de opinión despois de firmar. Si, estaba coaccionada, firmé sin tal. A cuestión é que hai que... non facer nada con nadie. Hai que mirar o lado positivo das cousas. É preferible que haya 4 romances que queden en nada porque nadie se atrevió a hacer nada, que alguén se incomode. Porque seguro que hai moitos máis tíos que se pensan que teñen dereito a dicirlle algo a unha tía nun metro co vagón solo e a tía este acojonada. É que é incómodo. Claro. Pero agora non se ve tanto. Eu me acordo cando se facían obras. O tempo das obras e dos albañilos obreros que che soltaban burradas. Iso xa non se ve, ou eu polo menos non o vexo. Porque eu me acordo, joder, eu non sei, é que podía ter 13 anos, 14 anos, que agora pénsalo, nese momento mellor non te dabas conta,
Unha, porque eras moi pequena e non se falaban destas cousas, non? Pero eu agora penso, digo, Virgen Santa... Que che dicían cousas? Eu me acordo, o máis fuerte que me dixeron foi... Me dá a risa porque o comentario para rirse, pero dixo, eu se teño unha filla desa edad e vai pola calle a plena luz do día e un home lle di eso, dixolle, pero ti, Que che dixeron? quen me dera ser o teu ginecólogo para chuparlle os dedos? Para chuparme os dedos. Dixo, verdad, que asco. Tiñas 13... E tería 13, 14 anos. Me acordo perfectamente de onde fui, iba a tirar a basura. Pois mira... Quen me dera ser o teu ginecólogo para chuparme os dedos? E dixo, que puto asco. Un tío tirado ali nun andamio. Pois menos mal que algo evolucionamos nese sentido, ainda que se perdan a veces cousas bonitas como ese atrevimiento de... Menos mal que eso desapareciu. Pero menos mal que avanzamos un poquinho nese sentido, porque, Dios mío... Non me extraña, isto, vou a mirar a cámara, que nos fajamos lesbianas. Eu estón a isto. Estón a isto. Non, é verdad. Porque, vamos a ver, é que eu son unha muller e teño que... Ti ves algunha muller dicir estas barbaridades? Bueno. Na intimidade, te lo compro. Algúna vez. Sí, ai, moita loca. Conta, ora canta claro. Cal foi a barbaridade que marche dixeron o que... Ou algunha tipa, seguro que ten que ver algunha típica acosadora de Instagram, algunha... Se hai. Algo hai a veces, pero imagino que a todo mundo lle pasará, o sea, pero hai xente moi pesada, hai xente tal, e eu teño vivido cousas como un home que teño pensado, isto se fose ao revés, sí, é verdad. Iba a ser a hostia. Pero, por exemplo... Rollo... No, canta claro. Rollo, me voy a apuntar a Pilates. Con outra finalidade. No, con rollo de un problema lumbar que... pero ti te vas a apuntar a Pilates. Sí. Era todo... Claro, pero que en Pilates... Si un home se apunta a Pilates, sospeitade. Porque a Pilates só van mulleres. Joder, pois é moi bo po corpo. Non, eu fixen Pilates moitos anos. Pois eu fui, pois para moverme algo, para non sei que, para ter unha actividade guiada, pois... E para conocer xente. No, de feito eran todo persoas maiores, todo mulleres maiores. E che acosaban as vellas. Bueno, había moitos comentarios por parte de monitora e por parte de tal, que era en plan, hostia... A donde ibas a Pilates? Non traballo. Porque isto chamase, que está claro, a ver, da onde ibas a Pilates, dímelo ya. Vou che dar unha pista. Oxe, xa sabe todo! Non entendo. E non era en Fisterra. Ponte aquí, que este... Mira, estades contentas, ponte aquí que te veamos bien, non sei que aquí delante estades contentas, mirad que chico, No. Allá está famoso, pois hoxe xa sabe todo o pueblo. Non sei quen era eso. Donde? Foi aquí. En Fisterra non. Sí. Ai, no. Sí. No. Entonces, claro... Unha persona que non é daqui, é da Pilates aquí. Sí, pero... Italiana. Sí. Foi a miña profesora de Pilates. Xa, pero a ver, que xa che digo que non me sentí incómodo en ningún momento. Tomei má coña, foi un rollo de tal... No, pero moi guai, super guai. A mí, eu cando iba a Pilates, me gustaba... Había unha frase que, de feito, esa frase dixeron unha vez nun programa que era chicas parrochiña para arriba. A ti tamén xo dicía? No, pero é certo que houve moitos comentarios... Había moita bella aí, moitos adjetivos calificativos que a mí non me incomodaron, tal, pero digo, se fose ao contrario, imagínome a 25 tíos maiores dicindo, mira, ponte aí que che vexamos ben, mira, carai, quita a camiseta, mira, gacho, te ver como... Entonces, mira como os tira, carallo, como abre. Das a volta e unha puta animalada. Claro, pero sí que hai como o doble vara de medir nese sentido, porque se unhas mulleres o fan contra un home é todo risa e cachondeo, pero se for ao revés, ao final queremos igualdade, pero somos moi hipócritas. Pero vouche dicir, estou de acordo, ten que haber unha doble vara de medir, porque tense que medir con varas distintas porque son situacións distintas. Quero dicir, non é o mesmo que unha tía este incómoda con 20 mangallóns que un mangallón este incómodo con 20 mulleres. É verdade, sí. Non é o mesmo, entonces claro que hai que medir distinto. Non é o mesmo que eu che pega un hostia a ti que ti me pegas un hostia a mí. Eu fixen Pilates moitos anos, non me subestimes, estou indo ao gimnasio Ainda que a lesión sexa a mesma. Se ti me das un hostia a mí non me rompe o tabique, ou eu che dou un hostia a ti e che rompo o tabique,
é normal que haxa unha vara de medir distinta, dirás ti, pero se a lesión é a mesma. Sí. Pero que non é o mesmo, porque ti a min podes dar unha hostia, pero non vou temer pola miña vida. Porque hai unhas condicións físicas por tamaño, por peso... Pero se imagínate, unha chavala que compite en fitness ou que sea, non sei que... Home, se me paso unha cinturón negro de 120 kilos e a un tipiño de 50 kilos fiuncho, pois sí. Aí entón xa cambia. Pero esa é a excepción. Hai que xeralizar, non se pode facer leis para particularizar, hai que xeralizar. Entonces, é moi complicado chegar a un... Eu entendo perfectamente que teña que haber unha vara de medir distinta, porque son situacións distintas. Se eu agora, se non estivera, eu me puxera agresivo contigo aquí agora, hostia, pois igual te cagabas viva. Se te me paso agresivo. Eu teño moi mala hostia. Te creo, non sei por qué, pero te creo. Sempre, non sei por qué sempre me, a donde vaya, eres moi brava, tes moito tal... Pero dino como se fora algo malo. Pero que pasa? Non se pode ter mala hostia. Pero é que se pode ter mala hostia e ser simpática ou ser... Créense que por... Eu teño carácter ou teño mala hostia que xa non sufro ou que non teño sentimientos ou... Sí que me teñen dito moito e dixo, pois non, ao mellor sufro máis que outra persona. Porque intensifico moito os sentimentos, sean os malos, que sean os bons. Que ti teñas unha imaxe ou un escudo de cara aos demais non significa que podes ser supersensible. Sí, ou a imaxe, bueno, non sei, non, pero son moi tranquilos. E hai xente que parece así moi miña xoia e dura como unha pedra, ou sea, eso. Ai, sí, eso... Xa non sei nin por onde iba. Estábamos falando de dobles varas de medir, de tal, pero bueno, que me parece unha reflexión... Eso do ginecólogo, do que te estaba contando. Eso menos mal, pero porque agora xa non se ven o típico as obras cos albañiles aí colgando e dixéndolle barbaridades ás tipas. É menos mal. É menos mal. É que agora xa non se fan obras. Claro, por eso non se ve eso. Non se fa... Hai reformas interiores, pero como non se ven así en plan, non se ve. O sea, que explotar a burbulla inmobiliaria colaborou a igualdade... A que desaparecera un pouco ese albañil machista asqueroso. Pode ser. A típica camiseta de tirante sudoroso dixíndolle porcalladas. En que momento un home tuvo a genial idea de pensar que a unha muller lle iba a gustar ou iba a pretender ligar dixíndolle eso? É que sí. Siguiente pregunta. Sí, que asco, de verdade. É que non hai xente normal. O sea, no tema ese de ligar, porque estábamos falando, non? De que na aplicación esta tamén se pode ligar, como se liga hoxe en día? Por Instagram. Que mierda. Sabes que dixenlle unha amiga que porque sen que nos vas a ver, vas cando esteas vendo isto, vas me dicir, vonche matar, me dá igual. Dixenche que yo iba a dicir, ligastes cunha amiga miña sin sabelo. Eu? Sí. Sin sabelo? Sin saber que estaba ligando? Ou sin saber que era amiga túa? Eu escribiño unha amiga miña e dixenlle, vai a vir tal persona, me encanta ese tío. Tiene algo? Tal, é de Fisterra. E creo que vive cerca túa. Eligei con ela? No, o sea, ligastes con ela mo dixo a min, pero ti non sabes, estás te enterando agora. Pero que liguei con a gente de Fisterra? Eu falei con unha amiga. E dixenlle que ibas a vir a Canta Claro. E dixo, me parece super interesante. Sodes moi parecidos, porque ela gostei moito o rollo de aventura, non sei que, facer rutas, andar, tal, non sei que. Me parece super interesante, super atractivo, tiene algo, non sei que, tal. Pues dalle gracias a miña parte. Despois en privado. E dixenlle, queres que che organize unha cita, tal? Bueno, tú ya ves, tú tal, despois dixo che. Sí. Vive polo castillo. Xa che direi, seguro que a conoces, Despois cantas Claro. Sí. Despois eu vou a cantar Claro fora de cámaras. Que de feito foi ela que me dixo, le preguntarás porque ele é amigo de Rafa Durán. Sí. Rafa Durán lle encanta. E quer ir a velo algún día, tal. E dime, de feito díxome, no, pregúntale se habláis de salseo, porque ela fala castellano. Comigo a veces, bueno, fala tal, pero normalmente fala castellano. Yo creo que ahora tiene pareja. Tes parexa? Non. Non ten parexa. Podemos organizar esta cita. E por díxome, no, creo que el que tiene pareja es Rafa Durán, porque un día lo vi a los dos y creo que él tenía novia.
Eso, se quere vir Rafa Durán aquí a cantar claro, non? Tamén, pode. Podes dicir aí. Vente, muller, así, Vente, home. fasme unha visita. Entonces, bueno, pois xa, ves, non fai falta ligar por Instagram, ni por... Nos ves, eu aquí, a través de min, pois, se te interesa. Eu vou a podcast e intento ligar desde os podcasts. Tamén. Fostes a un podcast dunha chica que estuvo comigo con Carla Mañas, e falastedes moito deso. Sí. Que non sei se fui nese podcast ou nalgún lado vin eu un vídeo, non sei se fui aí, que pola túa caravana pasaron moitas mulleres. Quen che dixo ti tal cousa? Dixástelo ti. Dixen eu. Eu en algún sitio, non me acordo ahora mismo. Sí, dicía ela, por que esa autocaravana tal? Home, pois a ver, cando eu son a persona máis fiel do mundo. Na miña vida, nunca na miña vida... Fostes infiel, porque nunca tuve en parexa. No, sumo máis de 11, 12 anos en parella convencional, monógama, normal e corriente. Sí. Ahora, cando está un de solteiro, pois... Sí. Terá que facer o que Se liga moito sendo famosete. Axuda. A ver, non te creas, A xente pensa que estamos aí todo o día falando, recibindo mensajes, pero non. Como todo o mundo, xa falache moita xente que non che gusta, o que che gusta non che fala. Sí, escolles. Sí, no, sí. Eso é verdad. Falache moita xente que non che gusta e os que che gustan non che falan. Claro. Entonces, pero eso como todo o mundo en todas partes. Obviamente, se tes un escaparate de 50.000 personas, pois vas a conocer máis xente que se estás na tua casa encerrado e non tes redes sociais. Eso, sen lugar a dudas. Despois, enfermeros, médicos, tal, gremio, que tal... dice que se liga moito... Azafatos, pilotas, azafatas, tal, o sea... Pero dentro do teu gremio hai... Pois dentro do gremio da interpretación, pois ao final, porque coñeces esa xente... Pero é verdad, a fama esa de que a farándula ten moito... Pois igual que na aviación, entre... Non, da aviación nunca escoitei. Sí, nunca escoitei eso. Igual que nos hospitais, entre enfermeros e médicas... Pero o dos hospitais, por qué? Porque hai turnos moi largos entre, non? Porque ao final, moitas horas. É xente que convives, é xente que coñeces, é xente que vives cousas, entonces... Eu nunca pasei por esa fase, joder, que mal, non? Porque eu son peluquera moitos anos, pero traballaba eu sola. Claro. Como non me liara cos clientes. Pois mira... Que mal, entonces é normal, pois sí, no gremio de interpretación, mamonero, pois sí que hai moito salseo, pero bueno, como todas partes. Que salseos hai na televisión que non se sepa? Pois, a ver, hai moitas... hai parejas que... Que non se sabe? Que a lo mejor uno sabe que es abierta y el otro no... Ah, bueno, pero eso xa na vida real. Nós temos unha relación aberta, pero é só aberta por un lado. Outra persona non sabe que eu teño unha relación aberta. Claro, o sea, hai como de todo en todas partes. Entonces, pois sí. E despois, claro, é un mundo bastante endogámico. Hai personas que estás con unha e despois esa está con alguén con quen... Está todo sobado por todos. Si, isto é, eu un día fixen un monólogo falando deso, de que Tinder é como ir a rebaixas. Tinder é como ir a rebaixas. Ali está todo sobado, probado e devolto. Non te por qué? Sí. Ao final, este estuvo con aquela, pero aquela tamén estuvo con un conocido, aquelo tal... Xa, antes de liarte co tipo, xa sabes como a ten, canto dura, o que fai... Sabes todo, porque xa outra tal... Sí, está, que asco todo. Está todo... Hai de todo en todas partes. Sí. Tinder igual, eu teño tido Tinder moitos anos estar anos sin quedar con ninguén. Está bem. Sí, o que non ninguén... Pero eso, o sea, ti crees que é imposible a día de hoxe conocer unha persona fora de redes? Non, é imposible, non é. Pero como non sei, é difícil. Pero é máis complicado, sí. Pero por qué? A xente agora non sabe lijar cara a cara, non? É que falta moita valentía, en todos os sentidos, creo. Sí. Falta para todo, para un traballo, para... Alguén ve un conflicto na rúa ou ve alguén, pois un tipo que está poñéndose violento con unha tipa, ninguén se atreve a facer nada. Eu sí que... Sí, eu tamén. Pero... O sea, eu para esas cousas son moi metida para diante porque non me gusta nada ver algo, unha injusticia ou algo que non me guste. Sí que me pasou onte no cole, que aí dixen, non me vou a meter, quixen, o sea, faltoume pouco.
un pai e un neno, na porta do cole, un neniño, estamos falando de 3-4 anos, acababa de empezar o cole este ano ou o ano pasado. O neno, bueno, hai nenos que cando empezan o cole choran, non queren entrar, o que sea. Ainda un adulto a veces non queremos ir ao traballo, non? Métete para dentro, vas a ir para a escuela que che vão partir a cara. O sea, nese momento foi como metiuse unha cousa aquí que, sabes, saltou un instinto de saltarlle, pero, tipo, como non me dá moito tal, dixen, déxeme calar a boca, que ao final a que me van partir a cara é a min. Pero non me mola nada eso. Claro. Dixo, como lle falas así a un neno de 3 anos vonche partir a cara? Nin un de 3 anos, nin de máis, sabes? E dixo, si isto faz diante dos profes, diante dos pais, que carallo farás na casa? E despois levamos a man á cabeza que un neno xa con 13, 14 anos está por aí tipo delincuente. Si con 3 anos xa está vendo estas actitudes na casa. Eu presenciei fai pouco en Portosín, sí, la seguinte escena. Unha nena que non sei que quería, sentada na barra do bar, a nai dicíndolle e haciendo lo siguiente: ¡No se pega! Isto que dixo? Ela pegándolle. Sí, sí, díxolle, non se pega, mentras lle pegaba con cada sílaba. Mi madre. Vaille quedar clara a lección, sí. Díxolle, non se pega mentras lle pega. O sea, vivimos nese mundo. Falta moita valentía en todos os sentidos, en todos os sentidos. E creo que cada vez a xente, pois eso, ten menos huevos, menos ovarios, chamalle X para enfrentarse a situacións. E a veces, atreverse a levantarse e dicirlle algo a alguén, pois é algo que a xente lle costa moito. E a min personalmente non me costaría absolutamente nada se non porque fose... ti has metido pa diante ou es... se non fose pola duda que podo ter ou polo medo que teño a que o mellor esa persoa, o sea, que eu interpretara mal unha señal e que esa persoa non queira que eu me acerque. Entonces, teño ese medo, entonces non o fago. Bueno, pero se eu tivese certeza absoluta de que esa persona está deseando que eu vaya... Claro, pero como sabes eso? Claro, non podes saber. Tienen que estar moi claras. Tenéis que dejar las señales moi claras. Hoy en día, as señales teñen que estar moi claras. Porque senón, eu non me arrisco. Non me arrisco a incomodar a ninguén. Non, porque tal como están as cousas, pois, ainda te metes nun problema, ao final. Claro, porque dis, non, é que me mirou 3 segundos, non, é que me sorriu 2 veces. Digo, bueno, pero igual. Pero é que ao mellor sonriuche porque che conocía, ou porque lle fixo gracia algo, ou porque simplemente chamoulle algo físicamente, che quedou mirando. Ou mellor gustei, pero non quere que me levante, que lle vaya a falar, porque se pon. Eu vin un podcast hai pouco, non me acordo, bueno, dun chico gallego, René ZZ, non sei se te das conta. Un tío que empezou... Que entrevistaches aquí, non? No, ojalá, no, si ese ten 1 millón de seguidores ou coisa así. No, é un tío que ten un podcast que ele empezou facendo vídeos de YouTube falando sobre tatus e tal. Que ele está moi tatuado, é gallego, pero non fai contenido en castellano porque creo que vive en Barcelona. Leva así como psicólogos e xente así para entrevistar. Había unha reflexión que estaba moi ben que decía o psicólogo, o de ligar, non? Decía, antes de haber redes sociales, ti ibas a unha discoteca, non? Tirabaslle fichón a tía ou tal, e a mellor a tía apartábase, e dixeche que non, e quedabas como en vergonza diante de todos os teus amigos, non? Bueno, pois xa está. Pero esa vergonza era partícipe todo o mundo. Ti agora, se o faz en Instagram e non che contestan ou non che dan bola, non quedas mal diante de ninguén, só te enteras ti. Entón, és como máis valiente porque non se vai enterar nadie. Pois tamén é... O sea, máis valiente non, o sea, é moito máis fácil facelo porque non pasas a vergonza... Claro, ninguén vai a saber do teu fracaso. Claro, non tes un rechazo público. Pero sí que, o sea, te escondes como detrás dunha pantalla. Sí, é que é moito máis fácil. E detrás dunha pantalla, xa non para ligar, para moitas cousas. Os haters e tal escriben que despois a cara a xente non se atreve. Claro. Non se atreve. Sí. Eso descarado. O sea, é como os cans... Cando tiras un can nunha finca e pasa un can pola calle, non? Están ladrando así, abre la cancela. Bueno, pois as redes é o mesmo, non? As redes é esa cancela que parece que non tes acceso, ou como desde os coches, que fica da puta, non sei que. Eu ven aquí. Na rúa nunca se te pasaría pola cabeza insultarlle a ninguén, en cambio desde un coche parece que tes aí esa protección. Sí, tes esa... Que as redes pasa o mesmo. Eu estou moi a favor que está agora a... non sei que partido político foi, de esquerdas seguro, que facían a proposta de que non se permitiran os perfis anónimos nas redes sociais. Me pareceme estupendo. Da cara. Claro.
Porque é moi fácil chamarche de todas baixo un perfil sin nombre, sin foto e sin nada. Digo, pero quen eres ti? Non, eu saliume agora un hater, bueno, teño un hater aí, que creo que sei quen é, a gente por aquí, é de por aquí, que ao mellor aparece cada 3-4 meses a poñer un comentario en plan, a poñerse con cousas personales miñas, o sea, é alguén que me conoce. Sí. Ten aí unha foto, un paisaje e un nombre. Pero creo que sei quen é. Porque eu fago moito equipo de investigación. Ajá. E creo que sei quen é. Quen se esconde? Quen se esconde detrás del perfil O Pindo 2022? Mandade aí un par de denuncias. No, pero además é super curioso porque haters, non me gusta nada o que faz, o teu contenido e tal. Non me sigas. Pero por que che sigue? O sea, nunca entenderén eso. O sea, é masocas, non? Ponme máis sopa, non me gusta nada, pero ponme máis. Pero, sí. Dios, que mal está. No, é que nunca entenderén eso, pero se hai algo que non che gusta, non o sigas, ou bloqueo para que non che aparezca, non, pero siguen aí. Siguen aí. Vamos a correr un tupido velo, se acabouse de ligar, a aplicación o que queira ten aí tas. Correcto. De todo o que fixestes, se tes que elegir unha cousa, unha sola, para vivir deso, cal escollerías? Ahora mismo, actor. Actor. Sí, é o que máis che gusta. Sí. Mais que o surf? Podo surfear cando queira, non necesito traballar do surf. Pero se for en plan traballar de actor. Home, se me des escoller, colles unha enfermedade que lle colles alergia ao do mar e non podes surfear ou actuar, home, pues, prefiro seguir indo ao mar. Pero para como oficio, ahora mismo, de todos os que teño, se me das a escoller, prefires traballar na escola de surf ou prefires traballar de tal? Non, pues, de actor. Sí. E dirásme ti, estás facendo algo para conseguilo? Non, porque debería estar facendo cousas, teño que facer fotos, teño que facer cursos, non estou facendo nada. Bueno, estás aquí dando a cara, que podes estar vendo alguén... Pero sí, ahora mismo, si sona o teléfono, un número desconocido, primeiro que penso é a ver se é unha serie ou se é a repre, que me chama para... Sí. Tes algo en mente? En plan, algo que dijas desto de unha aplicación, un traballo, teño que facer isto... Teño varias. Sí? A nivel laboral, dis, a nivel empresarial e tal. Sí. E pódense contar? Pois mira... Primicia aquí! Va a ser a primicia. Primicia encanta, claro. Encanta, Me gusta aquí isto. Me adjudiqué un pedazo de velero gigante. Vou facer o ano que ven, en principio, formacións a bordo, navegando por Galicia adiante, levando caben hasta 8 ou 9 personas para dormir, navegando e aprendendo a navegar. Independentemente de que Pero isto vai estar documentado? No, non vamos a montar un reality. Claro, xa iba por aí, un meu bon, É que é unha pasada. Tipo, supervivientes un velero. É unha experiencia que é unha auténtica animalada. Eu viví... Pero xa comprástelo? Sí. Onde está? En Ribeira. Hostia. Pero vai a ser ali. Barco Bichardo. De feito, xa lle fixo un Instagram, pero ainda non... Que dis? Primicia! Sí, te estou regalando la primicia. Barco Bichardo. Vais chamar así? Bichardo? Sí. Por que Bichardo? Porque non sabía que nombre poñerlle cando falaba del os colegas, e que non sei se compraron un pedazo de bichardo. Era un bicho. Estaba chamándolle Bichardo todo o rato, un bichardo, tío. E ao final dixen, pois Bichardo. Eu pensei que me ibas a contar que deixaste do barco, porque Roberto Vilar comprou un barco e fai... A punto estíamos de ir ali a atracarllos ao lado co... Pero fai ali en plan comidas e cenas. Sí. No, isto é un capricho, un caprichazo tremendo, con outro amigo, socio, pero... Pero para dar clases, para aprender a navegar. O sea, vamos a alquilalo, o sea, fixemos empresa para poder alquilalo, poder facer xa unha despedida de soltero ou soltera. A bordo. E tal, pero unha das cousas que máis me gusta a min é a docencia, entonces é o mar. Entón vou a facer cursos de formación a bordo, navegando e coñecendo Galicia. É unha das cousas que me mola. E xa lle fixestes un Instagram ao barco. Sí, bueno, puxen dúas fotos para coller o nome, máis que nada. Pero ainda non o publiquei hasta ahora. E despois hai outras dúas empresas máis que non... Pero cantas empresas tes? Pois en total van ser 6. 6 empresas? Cada unha de... Cada unha de su padre e de su madre. Pero tes dúas máis, dis? Estou agora mismo facendo as inversións, papeleos e notarios para dúas empresas máis. Pero cantos cartos fan falta? Depende da empresa, claro.
Estas son unha explotación gandeira. Que dices? En Muxía? Vacas leiteiras. En Muxía? Non. Non? Eso non vou dicir por ahora, hasta que firme todo. Se non se jode, non? É máis un centro de día, unha residencia de maiores. Pero eso non ten... Aí acabasme de deixar. Esto é primicia absoluta. Bueno, No, esto hai que contalo a cámara. Hai Monterson. 3 empresas ahora mismo, porque teño que facer o clip. Rubén Prieto, canta claro, 3 empresas. Barco. novas. Sí, pero... Barco Bichardo para alquilar entre varios amigos ou facer cursos de formación. É un centro de día con residencia en breve. É explotación É unha gandeira. explotación gandeira. O sea, son as 3. Leiteira. Super... Sí. Combinan perfectamente. Sí. Podo levar os vellos ás vacas. Claro, podes levar os vellos a ordeñar vacas, podes levar a un Podo levar a pasear vaca en de paseo no barco. claro. Sí, pero en que, o sea, mira que eu teño unha mente imaginatoria e ao largo do día se me pasan... Sabes o problema? É que eu montaría negocios de todo tipo. Estou en todo o día, vou montar isto, non depois non monto nada. Bueno, estamos montando tamén algo de parapente. O 4 ao final. Pero a residencia de maiores de día, donde? Mais escola de surf. Donde? Donde é a residencia de maiores? Non vou dicir aínda. Tampouco? Pero non. Na Costa Morte? Non. Non. Máis polo centro. Xa me queda desmado. Máis cerca de Santiago, entre Santiago e Lugo. Pero, eso, sí, entonces, cando esté todo, igual cando se publique isto xa está todo firmado. Ao final vas a acabar levando as vacas a residencia. granxa leiteira, o barco, a escola de surf, TAS... E non te agobias dicindo con tanto? Non tes algún momento de decir, deixo todo e vou a... É que ahora mismo non estou traballando prácticamente nada. Sí, ti montas as empresas, pero traballan solas. No, esas están montadas, o sea, entro como socio capitalista. Esas. No, a de parapente sí. No, pero iso está guai, o sea, ao final é de monto empresas, pero non traballo. Bueno, hai que traballar moito Sí, pero nelas quero dicir, primeiro, non é un traballo de ir todos os días ali. Eu a escola de surf, a veces boto de menos pasar máis por ali, pero funciona soa completamente. Desde 2017 funciona soa. Se eu teño idea para tantos negocios, non meto en marcha ningún porque faltanme billetes. En los negocios, al principio, hai que echarle billetes. Un consello que me deu un home de negocios fai moito tempo, cando estaba aí un proxecto de compra de 5 casas. Sí, non unha, 5! Sí. Pa que unha? Eu non chegaba aos 30 anos. Pa ser pobre, ser moi pobre. Non chegaba aos 30 anos, díxome unha frase que me agardo. Bueno, díxome dúas, que teño así comigo moitas veces. Unha foi: Rubén, si tienes una idea de un buen negocio, no hace falta que tengas el dinero para montarlo. El dinero lo hay. Está no banco. El dinero lo hay. Sí, pero o banco non dá cartos ahora. Pero lo hai. Sí, no, a ver, hai, non no. é o banco, pero son socios inversores. Si ti ahora inventas unha máquina que de cada billete que metas de 5 euros te saca un de 10, xa salirá aparece alguén. aquí na porta 50 millóns, pero pasado mañán. Teño que empatentar algo, seguro. Entonces, se a túa idea é boa, vas a topar xente a que a convenzas de que gane diñeiro, porque moita xente ten diñeiro e non sabe que facer con el. Ao revés que non. Pero estou eu, mira, se alguén que nos está vendo ten cartos e non sabe que facer con el, eu gestiono chus perfectamente. E outro consello que me dera, Gonzalo, mandoche un bicaso, foi que sempre tivera un non na man. Porque como me vía moi motivado, moi cabezón, vou ir a por isto e tal, que xa estábamos falando de cousas maiores, de inversións de medio millón de euros e tal, díxome, ten un no sempre en la mano. Que igual se dá a circunstancia de que non ten que ser. Entonces, eu estou convencida que todo, cada vez máis, todo pasa no momento que ten que pasar e todo pasa por algo. Todo, o sea, eu desde que me aplico isto tal, vai mellor na vida. E desde que teño esa filosofía, todo vai vindome ben. Eu penso completamente o contrario. Sí. Non, está ben? Eu non penso que as cousas pasen por algo, porque isto tiñame que pasar. Tens que buscalo. Tal, pero sí que penso que todo... Pero pasa no momento que ten que ser. Que todo que me pase, que eu penso que é aleatorio, casualidade, sí. De todo se pode aprender, sí. Todo depende de como te tomes as cousas. Sí. O sea, podes estar, pois eso,
cagándote en todo porque che pasou non sei que, ou dicir, bueno, como soluciono isto? Así, pim, pam, pum, pum, pum. Pero hai outra frase tamén que me aplico que é o mellor, quero unha cousa, non? E sale mal. E dixo, non pasa nada. Se isto non é así, é porque vai vir algo mellor. É verdad, tamén, desde que me aplico eso, vai o mellor. Se isto é que non, ten que vir algo mellor. Hai que saber ser cabezón. E si que eu son unha persona que sempre me propuxen cousas, si que non me poño retos altos. Metas que creo que sí que vão a cumplir. E fun cumplindo todo. Que pasa? Que como vai pasando os anos, vai pasando a vida, e digo, pois mira, fun capaz de conseguir isto. Vaste metendo metas máis altas. Bueno. E a veces é como máis difícil. Pero sempre conseguín todo o que me propuxen. Sempre. Pois parabéns. Empecé co podcast sin nada, o sea, con 4 cousas que tiña na casa, pa pouco tempo que levo, creo que ben. Sí que me gustaría ir a máis, non sei como, o sea, a ver se en algún momento alguén que nos estea vendo ou tal. Pois está moi en un gesto. Aparte, estes programas alimentanse das persoas as que traen. Sí. Entonces, é un trae a outro, claro, tal, e contactos. O que falábamos antes de interpretación, pode ser moi mal entrevistador, pero se consigues traer a Buenafuente o día seguinte a non sei cuántos e o día seguinte a tal, xa pode ser mal, pero que xa te que a quen quero escutar é... Sí, non é a min, ao final é os que... Entonces, estes podcasts alimentanse moito das persoas que traen, e se encima están ben entrevistados, sí, teñen gracia e tal eu e cual... Eu non teño puñetera idea, o sea, eu non estudiei nada nin para ser nin audiovisuales, nin presentadora, nin tal, pero justame a xente di que se me dá ben, non sei. Se te gusta... Pero porque me gusta falar. O rollo que te que me gusta falar. E falo tanto que non sigo cas preguntas. Ese é o problema. É a naturalidade que é moi importante. Sí, contacto máis famoso que tes no teu teléfono. Pois imagino que Pablo Motos. Pablo Motos. Bueno, no. Mais? Sí, Pedro Alonso, Berlín, de Casa de Papel. Hostia. É moito máis famoso que Pablo Motos. Pablo Motos é máis famoso en España, pero no mundo... Pedro Alonso... Pablo Motos, podes vir a cantar claro tamén. Claro, dame, joder, ti tes contactos aí, podes meter moita xente. Aí non, Vaime cobrar, claro. Aí das en pedra. Nunca sabes. Nunca sabes. Nunca sabes. Sí, de todos os teus contactos así famosos conocidos, a quen invitarías para que viñera a cantar claro? Quen crees que... Destes que teño? Este creo que sí que podría vir. Rafa Durán. Rafa Durán? Lo siento. E Rafa Durán me sigue en Instagram, Sí? Sí, flipei. Hai pouco, está. haberá un mes ou así que me sigue. Por que me sigue Rafa Durán en Instagram? Pois xa está. Pode vir aquí a cantar claro e dicir por que me sigues en Instagram, Rafa Durán? Ven aquí a cantar claro. Vamos a facer un xogo que lle foga a todo o mundo que se chama Escolle e Sufre. Escolle e sufre, vale? Sí. Vouche meter unha tesitura e tes que escoller. Que desto xa falamos antes e creo que sei o que me vas a contestar. Ter unha carreira como actor en Hollywood en plan tal, pero hai que deixar o surf. Deixalo de nunca máis. No. No, que? Que paso. Pasas de que? Da carreira. Collerías o surf? A ver... Hostia, pois me dixestes que che gustaría traballar como actor. Sí, a mí gustame traballar como actor, pero ten un hándicap moi grande para mí, que é que non me gustaría ter o nivel de fama que teñen os grandes actores. O sea, non me gustaría ser tan conocido. Xa. Entonces, a nivel Hollywood, eso xa é ir pola calle, perder o anonimato, cambiache a vida, tal... Sí. É unha moi boa pregunta, é un moi bo planteamento. Sí. Porque o sea, ahora mismo cólleme nunha situación, se me pillara fai tempo, así... Se che collera sin a explotación jandeira, sin ou a residencia, a mellor... Pero aí hai moito nicho, as vacas... Que xa se falou aquí, ti sabías que Galloso fixo un concurso de Miss Vaca? Sí, claro que non sabes. Ti tes que levar as túas vacas ali. Galloso, para o ano que ven, ten que ganar Miss Vaca, unha vaca de Rubén. Pois é moi boa pregunta esa, Pero te quedas co surf. Joder. Ai, agora estás dudando. Dudo, Hai que escoller e sufrir. Dudo, pero eu creo que me quedaría co surf, Sí. E non me vai a querer ninguén, e menos os colegas. Pois agora como Almodóvar, adiós. Estás jodido, ahora nada. Pero a libertad que teño ahora mismo, en esa libertad vai incluída o anonimato. Pero aí quere decir que se colle o surf,
acabouse de actor. Ni Hollywood, ni pequeñas partes, nada. O sea, ou unha ou outra. Vale. Non, escoller é descartar a outra completamente. Ter unha carreira tal e deixar o surf, pero se colle o surf, acabouse de ser actor, Ni figuración, ni nada. Nin pasas tipo sombra, nada. Joder. Hostia, eu creo que me quedaría co surf, E mira que surfeo pouco, que se me dis, non, surfeas todos os días. Últimamente estou surfeando pouco, pero... Sí, xa non estás tan rubio, Sí, Hostia, un tratamiento. Hai que facerlle aí unhas mechas, unhas californianas, que non se levan xa, pero... Hostia, quedo en tablas, matáchesme con esta pregunta. Se quedas en tablas, quedas en surf. Exacto. Sí, é que ao final o que me gusta, sabes que é a libertad. A liberdade de Ti non valerías, o sea, non te planteastes nunca en ter unha vida tradicional, non? Muller, fillos... Sí. Sí. Non me parece, pero aí se acabou a libertad. Non me parece incompatible 100%. Obviamente, libertad... cambia moito o panorama, pero bueno. Libertad como palabra... Pero sí, hostia, complicado, Pero sí, che gustaría ser pai? Sí. Dirás, pues más tarde, niño. 40, non? 40. Un home non pasa nada. Claro. Julio Iglesias, grandes, Bertín Osborne. Non o descartei aí, Bertín Osborne foi aí pouco en barco con Eva Iglesias. Vístelo? Sí. Pois é algo que eu son neneiro, gustame moito a educación, mameime, meus pais son profesores, a educación é algo que me gusta, que creo que se me dá ben, entonces creo que disfrutaría. De feito, tive unha parella que tiña unha cría, o sea, foi increíble. Sí. É un pouco, cando tes unha parexa que ten fillos, porque eu tuve amigos que lle pasou, non? Que lle daba medo a relación e acabaron deixando a relación porque decían, joder, estou collendo moito cariño ao neno, ou a nena, ou os nenos, e despois, cando deixa a persona, é como que perde o contacto cos nenos. Ou non tes por que perder. Non creo que ese fose o motivo polo que deixaron. Eu teño un amigo que sí, Porque se estiveran encariñando moito dos nenos. A min pasoume, o sea, eu foi dos amores máis potentes que coñecín nunca. Sí. Hacia esa nena, porque eu xa asume, aparte é un rol, asumes un rol de que xa vas a quedarte aí para sempre, de que vas a ver... Bueno, quedarte aí para sempre, pero non... Sí, cando... Pero tes contacto? Tes contacto? Sí, bueno. Cando afrontas unha relación, pois fas o link e dis, pois veña, con todo, ya está, ya... É o que xa veña. perrei o suficiente, xa... Estou preparado para ter unha relación formal e duradera. Entonces asumín ese rol de padrastro. Sí, non me gusta nada esa palabra. Xa, foi unha experiencia das máis bonitas da miña vida, verdad? Sí, o sea, pero che gustaría ser papá. Non o descarto. Non va a estar... Sei que vou ser moi feliz igualmente se non teño críos, e sei que se teño tamén. Non o descarto. Sí que se pode compaginar. Se dou ca persona adecuada e lle apetece ou hai un accidente ou cualquier cosa, avante. Con aquela que pasaba co coche por ali, imaginas. Imaginaste que ahora nos ve a tipa aquela do coche. Sí, quero ser madre, me gustou ese día, todo, vamos, con todo. Hostia, eso sí sería potente. Sí. Joder, a ver, tarde, 40 anos. A ver, se me dices unha muller, que hoxe en día a xente ten fillos tarde. A vida... Coñezo unha que acaba de ser nai con 48 ou 49. Bueno, conozco unha que tuvo con 50. Eu non os tería. Claro, tampouco. Eu non os tería, pero podes ter unha parexa, imagínate, de 30 anos, 10 anos máis nova e... Sí. Nunca sabes. Bueno, entón, con que te quedas co surf? Pero eu creo que sí, E dirán, pois non vas surfear tanto. Bueno, pero quero saber que se quero ir, podo. Sí. Claro, ti si... Surf. Actor, non? Surf. Hostia, matáchesme. Escolle, sufre. Chamas así por algo. Se deixo o surf, vou ter unha vida productiva como actor. Sí. Da igual, de Hollywood, actor. Joder. Pero si descartas actor, o sea, se colles o surf... No, tío, quédame co surf, Pois bien. Está ben. Está ben. Pero moi no límite, está moi ben esta pregunta. Ves, dudaba, porque como me dixestes antes o de que te quedarías con un actor, pero claro, se tens que escoller, xa cambia. Esta, home, creo que sei o que vas a contestar, pero a mellor sorpréndesme. Ir a Supervivientes ou a Isla das Tentaciones. Hostia. Supervivientes. Home, era visto. Sí. Pero ir a la Isla das Tentaciones tamén é moi de supervivencia, Dios mío, mira, é que... que non podo con eses programas. No. Iso é peor que Tinder e que todo.
Aí están todos liados, todos en todas as edicións. Un saludo aos psicólogos que estudiaron unha carreira de para psicología para axudar a xente e acaban traballando en programas para saber como manipular e como joderlle a vida a alguén. Sí. Un saludo. É que eso, o sea, ao final... Un código deontológico aí... Por que a xente vai a ese tipo de programas? Para facerse famoso. Nada máis. Porque que necesidade hai de poñer a prueba a túa relación indo a ese programa? Si se dedican a darche alcohol, meterche en fiestas todos os días... Enseñarche montaxes audiovisuais que fan terxiversar a realidade por completo. Claro, e vamos a ver, é que ti estás separada da túa parexa e che meten nunha pantalla solo imágenes de 24 horas e 30 segundos de bailando, tal, que iso é xugar un pouco ca... Non, un pouco non, é que creo que pois vai xente que ou quere facerse famosa, ganar diñeiro por ir a... Pero a costa de sufrir, porque imagino que sufrirás. Poñer en risco a túa parella e xente que ao mellor teñen como referentes a esas personas que estiveron noutros programas. Sí, é que agora chegan a ser ídolos, o sea, non entendo. De que creo que xa non é tanto como antes, No, eu vin as dúas primeiras edicións porque era o típico novedade tal, pero pois dixen, no, é que poñeme dos nervios. Antes cobraban, a mí ofreceron ir a hombres, mujeres e viceversa. Que dis? Sí, un dos jefazos do... Que fuerte, pero en plan de tronista. Eu estaba traballando... Así, en plan... Estaba traballando de fotógrafo nunha boda e veu o meu tipo a decirme, mira, aparte viña como ofrecéndome el regalo de mi vida. Sí, te voy a... Mira, te he estado observando y fijándome tal, cómo te relacionas con la gente y tal, y creo que tienes... quiero que vengas a Mujeres, Hombres y Viceversa. Claro, é que daquela era como... eu fui un tronista. No, dixi, sinto, pero aí nada, É que antes a xente... E o tío flipando, en plan, pero que non queres? Non me interesa en absoluto. E o tipo dicía, non pode ser que alguén non queira vir. Despois enterouse de que era actor, que falando cos novios, porque se ve que lles dixo, mira, que lle ofrecín isto. E díxome que non. Pois es actor, trabaja en la tele, non sei que... E aí volvo, tío, pero como pode ser? Pero que dicir que non? Tú sabes que esto es un escaparate tremendo, que non sei que... Precisamente un escaparate para ser conocido como el de Mujeres, Hombres... Claro, non como actor, porque ábreche unhas portas, pero cerrache outras. Pero si non queres venir de pretendente, podes venir de tronista, lo que tú quieras, lo que tú quieras. De asesor del amor. Que fuerte, que foi bo. Moitas gracias, pero daquela estaban cobrando 6.000 papas, dixéramo el. Sí, foron pelotazo, cobrando 6.000 euros por bolo en cada discoteca, a veces hacen 2 discotecas por noche. No, ganaron moitos cartos, Pero mira, basta que... No, quita. tronista, madre mía. Pero daquela había moito boom, iba a unha discoteca e enchíase unha discoteca con 2.000 personas. Pero que daquela ainda empezaban as redes sociales, ainda... Sabes, había discotecas, foi todo antes da pandemia e tal, e sí que había moito boom desto, e ganaban moitos cartos. Sí. Pero que fuerte. Non che vexo ali de tronista, nin... Que de feito dixenlle, pero é que casi me plante, parece un tío de hombres, mujeres e viceversa. E dixenlle, no, precisamente por eso, porque eres un perfil completamente distinto, pero creo que podrías encajar e tal. Bueno, a Isla das Tentaciones fora un tío que era moi parecido a ti, tiña o pelo largo, tal, resiño, era surfero, tal, e puxeron ali camosa, tal. Era canario, creo. Sí, era canario. Deixáronse. Como todos. Como 99%... Menos Hugo tamén pode vir a cantar, claro. Sí, os gallegos ao final, sí. O resto nada. Pero, non sei... eso, ir a Supervivientes ou a Isla, claro, Supervivientes. Sí, Supervivientes, sabe, polos retos, por baixar os kilos... No, que non estás ben, joder. Pero sí, eres perfil superviviente. Sí, o que pasa é que non me gusta o concepto de reality. Non me gusta o salseo nese sentido, acabar mostrando a túa vida, os teus sentimentos e tal. Pero eso non é malo. De feito, eu pensara un negocio. A ver. Para a xente como amigo que lle gustaría vivir unha experiencia como de Supervivientes, pero sin el salseo de las cámaras. Me apunto tamén. Hai illas moi baratas para comprar en Panamá que non teñen absolutamente nada. Queres comprar unha isla en Panamá? Solo me pasou por la cabeza en algún momento, solo mirei. Porque... Eu quero montar un negocio. Te imagínate, isla en Panamá, non podes construir nada, entonces non as compras, valen 4 pesos porque non podes facer nada. E fasale un reality? Entonces, non, e vas ali e metes, serían ricachóns que ya non saben que facer con eses cartos que dixemos que nos iban a dar a min. Que non saben que facer para ter experiencias novas, metelos ali, ter camuflado, integrado un médico,
Sí. E algún botón de emerxencia escondido. Pero, cal é o negocio aí? O negocio é que me vas a pagar 20.000 euros por estar ali e como te quieras marchar la primera semana vas a pagar un plus de 10.000 tal. A cambio vas a vivir a experiencia. Buscando Google Islas en Panamá. E cuando estés justo a puntito de morir, te rescatamos, non te preocupes. Pero estou vendo unha serie que é un pouco unha cousa así, que é como... Como se chama a serie? Compran uns ricachóns, compran uns búnkeres por si ven unha guerra. Sí. Casi empezou a vela onte, vi o trailer. Levo 2 semanas no capítulo 2. Porque quedé dormindo 2 semanas no capítulo 2. Vale. Porque non podo ver a tele na cama porque quedo dormindo. Porque eu sou moi activa. Chega a noite e non podo ver a tele porque quedo dormindo. Porque estou reventada. Entón, lle venden uns búnkeres a uns millonarios, uns búnkeres que non sei se valen 40 millóns de euros búnkeres. E fingen que en España hai unha catástrofe. Fíngena. E os levan pa ali. Estás facendo un spoiler tremendo, non? No, é que tiveron o tráiler e aí. Ou non, eu creo que non. Eu creo que non, Bueno, é igual. Pois non hai catástrofe, a catástrofe é inventada. Jodedemos, ve da serie, só vin eso. E os meten ali para quitarlle os cuartos. Pois está ben. Pois é así. Pero claro, é que o búnker, te imagínate, cada un paga 40 millóns de euros e non sei cantos paisanos hai ali metidos. En esa serie hai unha tipa que dixo, pero esta tipa sigo eu en TikTok e fai vídeos de maquillaje, pois dai. Hostia. E flipei. Non ves que retomamos a conversación anterior e non arranco nunca nas preguntas, sempre me pasa. Irías a Supervivientes, pero non che mola o rollo de que che graven e tal. O sea, iría se teño que escoller entre Isla de las Tentaciones ou Supervivientes, pero a Supervivientes eu creo que non iría. Sabes quen iría? Ainda que me gustaría a experiencia, si Eddie está deseando ir. Quen? Non iba a falar del. Por que hai que falar dese home? Non, porque entendinche, sabes quen iría? E eu escoitei dicir que lle gustaría ir. No. Era Hugo, cabale. Bueno, da igual. Quen iría? A unha persona que entrevistei eu aquí, a un tío que seguramente que sigues, o de que está facendo o reto este de dar a volta á península. Non o sigo. Conocí o sea, eu dei unha charla no Gulliver Fest sobre náutica. En Narón. Sí. Estaba el. Eu din a charla, salí eu e entraba el. Sí. Ben aquí a cantar claro. E dixo que ele iría a Supervivientes. E eu vexo que, sí, ten carne de Supervivientes. Non o sigues? Eu creo que non iría. Antes me tiro un mes na Illa Lobeira. Sí. A Lobeira está aí ao lado. Que ir a un reality. Sí. Pero porque non che gusta o que che encasillen despois en rollo real? Que me encasillen, non me gusta que se faga, que se comercie cas emocións da xente, que se poña... Pois a min é unha cousa que me molaría. A mí molaríame, pero como experimento social para min, pero sin cámaras. Sí, de feito eu dixen, me gustaría ir a... Eu iría a un Gran Hermano sin cámaras. Para conocer xente, ver que se sinte estar ali todos metidos. Podes apuntarte unha experiencia en Barco Bichardo, SL, unha semana navegando, Gran Hermano. Pero en navegando, a mellor, eu enterro firme. Unha persona que acabas de conocer fai 15 minutos e que se este agarrando do pelo mentre estás vomitando, non hai caso máis bonita que esa. É precioso, É precioso. Bueno, pois veña, ala. Cando compartes esas experiencias de medo, de cuidados, con desconocidos, os vínculos... Apúntame, me interesa. Vale, así te apunto. Ainda non arrancou a... Ves, até xente para ir. É que é unha experiencia increíble. Vamos a ir nese barco. Eu, Rafa Durán, Touriñán, que eres moi amigo de... Fixe un sketch con el no programa este do Rei da Comedia. Sí. Fixe un sketch. Touri era un espermatozoide e eu me iba a inseminar con el. Non, moi guai, moi guai. Gostaríame que viñera a Touriñán a cantar claro. Crees que pode ser posible? Non sei. Dille. Eu comento. Dille. Sígueme tamén en Instagram, A raíz de, claro, fixamos este rollo. Sí, cando funo ver co que ganou o Rei da Comedia, fomoslo ver a Sé cando ven co... Vinche ali, estabas ali, joder, ese día. Onde? Ali en Sé, cando ven co Aquitón. Sí. Estabas ali. Ai, sí. Vinche ali. Fun a velo. E nos invitou, nos dou as entradas, a min e máis o que ganou o Rei da Comedia. Que guai. É un amor. Sí, non, moi guai con el. A última de Escolle e Sufre. Escolle algo do teu pasado que puderas borrar. E por qué? Algo do teu pasado que fixeras deste, para que faría isto? Que puderas volver e borralo. É boa pregunta, Xo sei.
Está mal que o diga, pero fago moi boas preguntas. Sí. Son moi enrevesada. Pois imagino que igual me aforraba un par de anos de oposición. Sí. De toda a túa vida sería eso. En plan, seguro que tuvestes que facer algunha cajada máis grande de decir, hostia. Pero que, ao final, todas as cousas que un fai son a materia prima que conformaron a tua persona. Entonces, podría dicir... Eu sempre dixen, nunca me vou arrepentir das cousas que fixen, porque se no seu momento as fixen, foi porque nese momento quería facer. Obviamente, borraría... Mira, pois vouche contestar sin contestarche demasiado explícitamente. Borraría todas as ocasións nas que puiden facerlle daño a alguén innecesariamente. O sea, nunca lle fago, nin lle fixen daño a alguén voluntariamente a propósito, pero moitas veces faz daño a alguén involuntariamente porque non queda outra. Pois, mellor se queres parar unha relación, por exemplo, e ti queres parar, pois sabes que esa persoa pois vai a pasalo mal, non podes evitar. Claro, pero que faz? Estás ca persona para non deixala sufrir? Non. Para que non sufra? Pero por eso dixen, se algunha vez causei algún daño a alguén ou molestei a alguén de alguna maneira innecesaria, pois sería eso. Pero se me paro en relacións, podía dicir, pois houve unha relación de 5 anos que igual me sobraban os 2 últimos. E digo, bueno, pois igual se non tivera eses 2 últimos estirados, a mellor estaría toda a vida arrepentido. E que pasaría se hubiese aguantado? Entonces, xa te digo, pois eso, a nivel profesional ou laboral, pois igual eses 2 anos de oposición que me tería forrado. A carreira non, a carreira sí que tería feito. Pero os anos de oposición tamén me serviron para saber que son capaz de estar 7 horas todos os días estudiando durante un ano, adoptar unha disciplina, unha aprendizaxe, pero ao final, a día de hoxe non me serviu para absolutamente nada. Xa. Non opositedes. No, xusto hoxe saliu unha noticia que hoxe mismo había enselleda as oposicións para polilocal. Sí, a unha oposición... Que a última persona que ven a cantar claro era un polilocal. E xusto hoxe hai as estas, que non ven a caso, pero bueno, conteiros e por tal. O sea, borrarías eso. Se tuveras que dicir non opositar, estar 2 anos aí... Serían 2 anos. Pero seguramente que se hora o veras aprobado e tuveras un traballo tal, non dirías eso. Non, claro. Ou sí, ou igual aos 4 anos de estar dando clase no mesmo centro, acabas tos huevos e me apetece facer cousas novas e pido unha excedencia e me compro un barco e me vou dar a volta ao mundo. O barco compraste igual. E empezo a facer cousas. O barco está aí. Ahora, alégrome moito de non ter aprobado as oposicións. Sí, porque fixeses ao final outras cousas que, bueno, seguramente che gustaron máis ou che deron máis na vida. Sei que me acomodaría como... Pero é unha pregunta boa, verdad? Sí. Surgiume na última entrevista así e tal, e dixen, voña facer a todos. E un día fixen unha tamén que me molou e non a volvín a facer. Non está apuntada. Influencer ou persona así conocida que peor che caiga? Hai alguén que digas, non o podo ver diante. É que seguramente alguén que mellor lle sepa o nombre porque igual xa nin o vin, nin o seguín. Sí, pero alguén que che aparezca así ao mellor algunha vez ou que conozcas porque sea conocido. Influencer ou actor ou alguén de tele. Dame rabia porque seguro que hai unhas cuantas personas, pero así de influencers ou actores que me caigan mal. Sí, alguén ou de tele ou... Sí, pois joder, ahora mismo non me ven ninguén a cabeza, pero seguro que sí, Poñocho nalgún comentario, vale? No, eso é porque non te queres mollar, non? Non me dou conta, pero cando suba o vídeo, poñereche por certo. Tal. No, sí. Pero ves, por exemplo, o tío el reto de David, non que é así un pouco do teu rollo, non o sigues, por qué? Porque non me gusta o contido. Non che gusta? Que opinas? Tes algunha opinión? Porque últimamente subi unhas cousas, eu entrevistei, non é? Pero fixo unhas cousas últimamente que non me molaron moito. Mira, eu divido as persoas entre persoas cas que me gustaría tomarme unha cerveza e persoas cas que non. Non a tomarías con el. Por qué? Que lle ves? Canta claro. A ver, non me gusta moito cando
me da a sensación de que puede que a lo mejor un poquito de como aires de grandeza dache esas vibras de que tuvo ramalazos así. Sí, cando deu a charla ali no Gulliver e tal, pois igual había así algúns comentarios que eran en plan, a ver, que se creía que... tampouco nos flipemos demasiado, que levas un mes fora da casa. Me encanta. No, a ver, el é a primeira persona que dá, a primeira que documenta que está dando a volta a península. Hai xente que ven camiñando desde Francia e desde a Casa de Cristo e non o documenta. Non quere dicir que non as saiga. Dame igual se se documenta ou non se documenta. A min o que non me gusta é a falta de humildade e non vou falar ahora de Reto de David, era? Sí, en general, dis. Tamén vi unha charla dun tipo que dicía que era o que máis camiñara no mundo. El que sabe o que camiña o mundo. Mira, camiñou máis que non o conto. Era non sei cantos anos que camiñando e tal, e chegaba ali e tal, porque yo soy la persona que tal, porque nadie en la historia de la faz de la tierra ha caminado tanto como yo, tal, pum, pum, pum. E sí, fixera viaxes increíbles, seguramente ten un montón de anécdotas que contar, pero non me interesas como persona. O sea, que hai que ser máis humilde. No momento, claro, me da igual, Jorge Lorenzo, escoitelle dicir, claro, es que tengo que aprovechar el don que Dios me ha dado, ¿no? Jesús bendito. De ser el más rápido de la historia del motociclismo, bueno, perdón, de este año, bueno. ¿Sabes? Sí, despois... Tío, me da igual cuán crack seas. Xa. Si alardeas de eso xa perdes moito. E te flipas, non me interesas como persona. Non me interesa tomarme unha cerveza contigo. Xa. A min iso tamén é das cousas que máis... Joder, o que mola da xente é que seas un crack facendo eso, pero mellor non é que non tú creas, pero que sigas sendo humilde, non? Que seas, ao final, é unha... Sempre vai haber alguén que este por riba túa, sempre. A ver... E ainda que non. Este chaval a min ao principio se me pareceu super interesante, o reto e tal, non sei que, pero houve cousas que non me gustaron. Pois non o vi porque... Houve cousas que eu invitei no podcast, guai tal, non sei que, pero houve cousas que me contou fora, que se el non as contou e non as vou a contar, non me gustaron, e despois que... Canta claro. Non, eu fago aquí as preguntas, e un día me sento nese lado e que veña alguén a entrevistarme. Non, houve cousas que non me gustaron como persona, e despois que... Joder, invitei no podcast, tal, non sei que, si el di, no, isto é todo un 50-50, yo te doy, tú me das, tal, non sei que, non compartiu absolutamente nada do que eu subín, nada, etiquetei nada, pero despois outros sitios, que sí que había máis números, había máis seguidores, si aí compartes, non? O sea, queres axudar para que te axuden, pero a quen? Depende a quen, non? Sí. Entón, non, sabes? Sí, a moita xente pensará, hola familia, hola tal, e pois puxo un vídeo con un número de teléfono, hazme bizum, e borro o vídeo, non vistes eso? Funaron aí, o sea, baixaron os seguidores, foi como, sí. Ya que tanta gente me está hablando para ayudarme, os voy a dejar un número de teléfono para que me ayudéis, me hacéis un bizum. Porque claro, yo no contaba que iba a tener una lesión y hay que pagar el fisio y como tanta gente me quiere ayudar, hacerme bizum. Con que cada español me diera una peseta. E dije, vamos a ver, dixestes que en Galicia moitísima xente che dera de comer, tal... Levas un mes ou 2 meses en Galicia, levas máis tempo en Galicia que o que levas camiñando. Con todo o que aforrastes en comer, paga o oficio ahora. Paga o oficio. É que todas as charlas... O sea, a mí me parece como, hazme bizum. Vendí o vídeo como que era un... Os estoy dando... O sea, é como que a xente que lle tiña que dar as gracias a él por permitirme hacerle un bizum. Pois borrou o vídeo. Non, es que se estaba mal interpretando. Non, puxes o número de teléfono para que che engrasaran cartos. Non hai nada que mal interpretar. Sí. É que me chamen a min ahora o que queiran.
Sí, a ver, a min, xa te digo, dame exactamente igual... Se non tes cartos, non salgas da casa. O nivel... Que é así. O nivel que un alcance, como actor, como motociclista, como lo que sea. Se te crees superior aos demais, non me interesas como persona. No. Si un médico, que a mí me parece a profesión que máis mérito para min debería de ter, un médico que salva vidas, non se cree Dios, unha persona que se pon a andar non se ten que creer. Andar ou ser actor, non, é que por que salir na tele tes que creer máis que ninguén? Se eres unha persona que ten un actor que non teña unha persona que non sea actor ou alguén famoso, que ten? Ten máis pernas, ten máis órganos, ten... A ver, obviamente non lle vamos a quitar o mérito. Non é quitarlle mérito, ten moitísimo mérito ser Rafa Nadal, pero creo que fora ele, que estaba pensando, se fora ele ou que fora outro tenista que dixo, a ver, lo que hago es ser el mejor en mandar una pelotita de un lado a outro de outra red. Sí, tampouco non... Entonces, que sí, que eres o mellor do mundo, serás millonario e tal, pero ao final... Eres unha persona como... Ten moito mérito que sexas o mellor en pasar unha pelotiña dun lado ao outro. É un médico que leve toda a vida estudiando, ten un meritazo de la hostia e que salve mil vidas. É que non se lle dá reconocimiento, mellor. Todo ten un mérito, unhas cousas poden ser máis valiosas que outras. Todo ten un mérito. Un actor pode ter un talento innato tremendo, pero tamén pode ter unha formación que estivo aí trillando horas e horas de ensaios e de entrenamentos tremendos, e tamén non se lle quita o mérito. Agora, hai que saber levalo, creo eu. Eu non che vou quitar o mérito. Se superaches a 50.000 millóns de personas, ole tú e ojalá me tengas que operar tú el día que yo tal. Ahora, que nos vamos a tomar unha cerveza por aí, non me apetece. Xa. Non me interesa. Pai, non sei, vanme chamar de todas, porque sí que ao final unha persona que ten miles de seguidores e tal, como hai unha criticando, vamos por esa persona. Pero me dá igual, eu canto claro tamén, hai cousas que non... Mira, unha das persoas que me sale, que encima sáleme seguido, que non... Non me apetece seguir esta persona. Pero quen? Ah, de que estamos falando de ti? No, pero que persona? Quen ibas a dicir? Nada, pensaba que estabas falando de... De quen? Do reto de David. Que me sale todo o rato. Pero bloqueo, para que non te salga. Non sigo, que non... Está. Xa, bloquear. No, pero mellor a xente que comparte os vídeos del e salen vídeos o mellor desa xente, Non, é un sugerencia, salen sempre. Pois ele iría a Supervivientes, imagínate que vas con ele a Supervivientes. O mellor came de puta madre, Onda das hostias. Digo, veña, leva o barco ese. Vamos a darle 50 voltas a isla camiñando. Non, pero podes leválo ao barco este, ou a isla da de onde era? Panamá. Es que compre ele, cos cartos dos bizuns esos. Claro. Dios mío, nos van a acribillar. Me da igual. Non vas viendo todos. Todos facedelle un bizum e que compra unha isla e ides tú explico, Pero ti crees que se a mí me importara a opinión da xente, faría o que fago? Que non me importa, o sea, que... No, o sea, ao final fago cousas que me gustan, que eu paso ben e o que diga a xente que eu non vivo da opinión da xente. E máis diso no principio da entrevista, un bo influencer que eu non son, ni nada deso, son unha persona normal, pero unha persona que faga contenido en redes non é ninguén hasta que non teña haters. Ti se non tens haters, és un ninguén. Agora, para se eu non teño, pois és un ninguén. No, o sea, eu non teño haters... Pero sempre tens alguén que critica. Pero sí que hai algún comentario hater. O sea, eu por un hater interpreto unha persona que te oye, que te escribe todo o rato. Comentarios dese estilo. Ahora, calquer vídeo que pase de 1.000.000 de reproducción... Millón, no, eu mellor teño un vídeo que ven 1.000 personas, xa me poñen a parir. Da igual o que subas. Ti subes un vídeo dicindo, esto es unha taza. E di, no, pois é un plato. E ti subes ese vídeo, e se ten 5 millóns de reproduccións, vas a ter comentarios chungos fijo. Pero iso está guai, o sea, ten que haber hate. Ten que haber, para triunfar, ten que haber. Mira, houve un vídeo que subín que tamén se viralizou, non sei se 2,5 millóns de reproduccións ou algo máis, que me din conta voando e que tiña os cordinos do parapente ruídos por un rato. Vas a caer, vas a matar. E dixen en plan, joder, acabo de ver isto, mirad para aquí, está isto roto aquí, non sei que tal, aí voando. Alguén preguntou, e que hiciste con el ratón? E puxenlle, pues ahora soy yo el que está en tierra y él en el cielo. Bueno. Ojalá te murieras tú, a ver, non sei que tal, o sea, deseándome a morte. Sí, por un rato. Por matar o... No, porque hai xente que se sales comendo unha costilleta, eres un tal, que... Non sei, hoxe en día en redes, a mí justo me facer humor,
non se pode facer humor con nada. Sí que se pode. O que pasa que estás exposto a que non lle gusta a xente. Isto Pero non se pode dicir nada. Non, podelo dicir. Podes, que estás pero... dicindo. Ahora, o que non podes é pretender que lle guste a todo o mundo. Pero é que hai xente que critica todo. Xa. Si respiras, porque respiras. Si comes moito, estás gordo, porque estás gordo. Si vas ao ginasio e te cuidas, porque vas ao ginasio e tal. Si traballas, porque traballas moito. da igual, si traballas pouco, porque non traballas. Entón, deja, vai, que che raja dos huevos. Porque che van a criticar por todo. Nos estamos indo totalmente no Un par de horas levámonos, fijo, non? Eu gostei moito ir ao ginasio, gostei moito facer deporte e tal. Eu unha vez dixen unha frase que me gostou moito. Dixen, gostei moito traballar a espalda para que me dixan, tes bo lombo para levalas. Porque van me chamar de todos en algún momento. Pero bueno, despois do xogo de Escolle Sufre, teño outro xogo que este é totalmente aleatorio, como as entrevistas que fago, que teño aquí unhas tarjetas, e o baraxo las ti, e vai a salir unha pregunta. Que está guai porque eu tampouco non sei o que vai a salir. Vale. E tens que lela en alto. Que? Pero xa coñeces as preguntas. No, algunha, non me acordo de todos, es que son 4 ou 5, pero tamén levo 6 entrevistas, tampouco non é que... É unha, saliu moitas veces. Cóllela, lees en alto, ou bueno, baraxa ti, para que vexas que non hai... Xa te digo. Léela e... Unha vez saliu unha, bueno, lee. ¿Cuánto te mide la... Ah, no, si pudiera ser otra... si pudiera Calera. Si pudiera ser otra persona por un día, ¿quién sería? E por qué? Pois... Está guai, nunca saliu, está ben. Pois mira, sería... Kay Lenny. Un waterman, un tipo que pilla olas en Nazaré de 30 metros. Ah, va un surfista. Fai todo tipo de deportes acuáticos e é un crack en absolutamente todos. Eso, pillaríame uns tubazos e sin morir, porque este non morre. Entonces... Bueno, algún día morrerá. Bueno, pero polo menos pillando esas olas non. O sea, Entonces, serías por un día él. Sí. Pero por qué? Para vivir ese... Para vivir as experiencias que pode vivir el pillando oloncios gigantes. Pero por que non o faz sendo ti? Pois porque eso implica, como dices, porque non te faz campeona olímpica de triple salto. Pois bon asilo, vale. Implica moito entrenamento, implica medios, implica enfocarse a vida a eso, e implica moito risco, obviamente. Pero por un día malo será que morra, non? Ai, home. Si estás... Un día vas a morrer, non se sabe cando. Si estás 10 anos pillando olas gigantes, pois tens moitos boletos, pero por un día malo será. E a outra pregunta? Outra pregunta... No, aquí va a salir antes. Hay otro podcast que ya si quieres ya lo ves y ya ahí se hablan cosas. ¿En privado? La felicidad está en... las pequeñas cosas. Joder, ¿qué era eso? No, la felicidad está en... Para ti? Na xente. Sí. Me gusta esa respuesta. Nas persoas... Sí, me gusta, nunca escuiten eso, está moi guai. Nas persoas que me rodean, nos amigos, os que quero e me queren, eses momentos, porque ao final, aínda que eu sou unha persoa que disfruto moitísimo só, encántame estar só, encántame eu estou aprendendo eso. Encántame dormir nunha autocaravana só, quero comprarme unha casa e que poda pegar un berro que non me escoite nin Cristo. Pero comprastes, non? Comprei un piso aquí, está moi ben, pequeniña playa, estou encantado, pero non descarto encontrar unha casa onde este tal. Encanto de vivir só. Ahora, creo que os momentos nos que máis feliz estou é cando estou ca xente que mellor me cae, ca xente a que máis admiro, e cando vives experiencias con esa xente. Pero gustoume nunca escuitar eso. E gustou un montón. Eu tampouco. Xa te así, sí. Non, pero sí. A ver, a mí gustame... Estou aprendendo a disfrutar da soledad porque eu non sabía o que era estar sola. Non sabía. Porque nunca se dera a oportunidade. E me gusta máis do que pensaba. A parte que teño, doume de cuenta que me estou facendo maior porque, imagínate, eu son feliz con cousas moi simples que digo moita xente, pero que é verdade, eu mellor estou sola na casa, limpando ca música, toda a pastilla, e paro nun momento e digo, que feliz, que paz, porque digo, teño a casa, eu, por exemplo, ter a casa limpa e ordenada, me dá moita paz. Moi importante. Sí, eu necesito ter a casa limpa e ordenada para ter isto.
Ben. Conselliño para os que estén chof na casa, medio depres, jodidos e tal. Seguramente diredes, no, é que agora que teño un pouco tempo, que non me encontro ben, non tal, cando me atope mellor xa teño que darlle unha limpieza á casa. É ao revés. Dalle a limpieza á casa sin ganas, que te vas a encontrar mellor despois. Pero moito mellor, É unha sensación que a mí pasa, imagínate, orden os caixóns, ou fregar, ese olor a limpio, a ordenado, eu son super feliz. É como se a casa fose unha metáfora da cabeza. Limpias a casa... E as ideas, non? Se estás ordenando o armario e ordenas as ideas. Que eu moitas veces son super vago e a veces teño a casa feita en Cristo tamén, pero teño que facer ese esforzo e despois digo, joder, co gusto que se está con todo ordenado. É que eu teño un... Non é un problema, hai xente que o ve como un problema, que necesito ter como todo baixo control. En todo. E estou como desfacéndome un pouco deso, sabes, en plan, que fluga. Sabes, non, é que non podo pretender ter todo baixo control porque non sempre vai a salir como eu quero. Sabes, justame ser unha persona de horarios, de ser, o sea, hoxe vou a facer isto, a tal hora vou a facer isto, tal, e agora estou intentando tal, nalgúnas cousas non podo, pero noutras sí, pero justamente ter todo baixo control, e o rollo de ter a casa limpa, recollida tal, é o mellor estar limpando, e ter a música toda pastilla, estar eu pola casa limpando tal, que é unha cousa super simple, pero sou moi feliz. Estando sola, pero xuntarme eso con xente que me aporta cousas boas, sobre todo unha conversación que me aporte cousas, que me faga, bueno, pues, medrar ou ver cousas na vida de outro punto de vista e tal, sou moi feliz, e iso que dixestes de a xente. Gústame moito conocer xente diferente, xente que pense diferente a min, que me aporte algo. Entón, creo que foi unha cousa, eso que o de facer o podcast. O de que me gusta falar ca xente, que me gusta conocer xente, que xente diferente a min e que me aporte así cousas. Pois que guai. Que non sei a que viña isto, pero eu solto. Da felicidade, ao final, atopaches aí algo que te aporta moitas cousas, tanto a nivel profesional como a nivel personal. Sí, de feito, unha vez me puxeron un comentario que foi que levaba a xente, que eu traía xente aquí, xente cunha minusvalía. Solo levas a minusválidos para facer cartos, que triste. Eu non gano un peso con este podcast, non gano nada, o sea, é que non gano un peso, o sea, ao final me tiño cartos para facelo, eu non lle cobro nin a xente, nin a mí me paga nada, está en YouTube de momento non monetizo, nin gano nada. O fixen porque me gusta, nada máis. E que lle sacaba os cartos aos minusválidos. Aos disminuídos, o sea, te consideras dese grupo. Viñestes aquí... É de reconocer que cando me chamaches para o podcast entre os primeiros personajes que me dixen seré yo un personaje deste... No. Aquí patacos. No, pero vamos a ver, hai que traer a xente de todo tipo. En Galicia non había un podcast donde se trouxeran este tipo de personajes. Hai cabida para todos. Por que non pode vir Víctor Sabarís a dar unha entrevista se nunca foi? Por que non pode vir Miki Facal a bailar aquí? Por que Angie non pode vir aquí a facer unha tortilla de patacas? Por que? Maravilla. Hai que darlle unha oportunidade. E xente como nós teñen miles de seguidores. Por que un pode andar dando voltas pola península ibérica e outro non pode bailar na Lobeira? Por que? 100%. Eu aquí traigo de todo. Ven un poli local, ven unha tía que fai unha señora random de pacotilla, aquí ven o flamante ganador do novo Rei da Comedia, ven xente de moito... Maravilloso. É aquí, sitio para todo o mundo. Heterogéneo 100%. Bueno, pues... se nos poñemos aquí a ler, estamos hasta mañá. Habrá que ir comer. Non desveles en que horas... A xente non sabe a que hora grabamos. Ai, bueno, pois ahora se saben. Pois ahora sí. Porque un día dixen a Víctor Sabarís, e quedas a comer? No, aquí teño que ir traballar. Bueno, pois algo para acabar, algunha frase, algo así, unha frase inspiradora, algo que queres dicir ou deixamos aquí, como ti? Pois... Animo a todo mundo... A pasalo ben, que veñamos para eso, e sede boa xente. Sí. Sede boa xente, que é moito hijo de puta por aí. Como diría, hai moito hijo de puta suelto. Hai moito hijo de puta suelta.
Sí, hai que ser vos, hai que ser vos. Cando teñades aí a dúda entre prefiro pecar de tonto, peca de tonto ese bo que lo outro. Pois, moitas gracias. Un placer, pasero moi ben, moi agradable. Moi guai. Como na casa. Pois hasta aquí, canta claro. Chao.